Sí, podoche explicar que este ano, dices tú, nunca vin tal abandono. Este ano foi un ano no que efectivamente creceu moitísimo a erva, as temperaturas apareceron moi rápido e produxose efectivamente un crecemento moi importante, non, da erva, non aquí en todas partes, pero si hai zonas do rural que se foron desbrozando a medida que se iba podendo. Non che podo decir se finalmente se contratou un tractor ou 2 tractores, non o sei, non está hoxe Toñín por motivos de saúde, non teño a información de cantos tractores se contrataron, pero si é certo que os tractores do Concello estiveron a desbrozar continuamente, pero tamén é certo que, dadas as condicións climatolóxicas, co calor que facía, a humedade e demais, pois hoxe desbrozábamos aquí, marchábamos para desbrozar en outra zona, xa había que volver á primeira en canto se acababa ali, porque xa crecera a erva outra vez. É certo, e recoñezo, que había zonas que se producía un crecemento moi rápido e que non estaban no perfecto estado de revista que nos gustaría a todos que estivera. Pero, bueno, son circunstancias que, en calquer caso, non podemos controlar e se vai facendo, se van desbrozando, sobre todo, as parroquias por orden de ir manténdoas limpias e unha vez que se acaba, se pega un repaso a todas, pois se volve a comenzar. Que pasa? É certo que en moitos casos para os propios usuarios das carreteras e das pistas, pois lóxicamente un período de 15 días que a bote pronto é un corto período de tempo, pero para o crecemento da vexetación é un período demasiado amplio. En 15 días se desborda o crecemento da vexetación. En calquer caso, trataremos de melloralo e poñer máis medios de ser necesario e estamos a continuar, de feito, con desbroces. Polo tanto, continuaremos a tratar de ter todo o máis adecuado e o máis axeitado posible. Bueno, xa vexo que estades en desbroces, que ainda ando un onte por aí por rural, vexo que espero que falta muchísimo, pero, bueno, dado o que aumentaste des que agora hai o campo de Rube, hai o circuito de Car, hai unhas cuantas sitios máis, pois necesitaríades un tractor máis, seguramente. Hai por sitios que se pasou 2 veces en algunha parroquia, en outras nada. Entonces, eso xa me parece... Se vai tratando de, é o que che estaba explicando, se vai tratando de cubrir un pouco as necesidades máis imperiosas en todas partes. Pero é certo, é o que che digo, os períodos de tempo de unha diferencia de 6 días, con unha diferencia de ir a desbrozar e volver a outro sitio con unha diferencia de 8 días é abismal. É dicir, son 6 días ou son 8 días, non ten, pero a diferencia é abismal no crecemento da erva. Crece moitísimo. Entonces, o que sí que, ao mellor, máis que repito, tenemos que intensificar moito máis os desbroces que aínda se están a facer e se continúan a facer, pero a mellor hai que plantearse outro tipo de xestión dos desbroces, máis incluso que un tractor máis, senón tratar de buscar solucións para que todas as zonas, date conta que temos falado moitas veces aquí, temos máis de 600 kilómetros de pistas, non? Sí, se está a pasar 2 veces no ano, Raimundo. Bueno, na maioría dos sitios, non sei exactamente como está feito o protocolo dos sitios, de que días se vai ou en que mes se vai, pero sí que se vai 2 veces ao ano, se pasa en todas aquelas zonas que o necesitan. E, sobre todo, coincidindo cas festas parroquiais de cada parroquia, se vai dando prioridade sempre, porque, bueno, é lóxico, non? Pero, como che decía, son 600 e pico kilómetros de pista que hai que desbrozar polos dous lados. O sea, estamos falando, en moitos casos, en total, se nos poñemos a contabilizalos todos, de 1.200 e pico ou 1.400 kilómetros, non? É certo que estamos desbordados. E é certo que
teremos que incidir máis todavía en esa cuestión, se non é suficiente coa xestión municipal, pois haberá que incrementar máis tractores ou incrementar máis persoal, non sei, pero sí que haberá que facer unha xestión todavía máis eficaz, e repito que se fai de xeito o máis eficaz que se pode e cos medios que temos agora mesmo. Bueno, de todas formas, este ano foi vergonzoso. Os máis anos tamén de abandono, pero este ano foi, bueno... Este ano foron por circunstancias concretas. Cruzando nos laterales das Irmas. Pero... Nin tíos terá os seus coches así para coller rascalos todos os días para ir á miña casa e volver. Pero che repito que son circunstancias moi concretas pola climatoloxía, sobre todo. A gran maioría, os ciclistas, unas veces. Son unha gran maioría que dispasa isto. Pero que foron desbrozadas. Vamos falar agora dos filmes das Bueno, pistas. veña, que foron desbrozadas, pero é certo que crece moitísimo a maleza e cunha diferencia de 15 días. En moitos casos non se dá atendido a todo. Entonces, que teremos que mellorar a infraestructura, os medios, poñer máis medios, pois seguramente sí. Pero que se fixo, como digo, tratando de solucionar o problema, pero se desbordaba, porque medra foron unhas circunstancias moi concretas da climatoloxía que facía que medrara moitísimo a erva e non había marxen de tempo para acabar nunha zona desprozando e volver a empezar na que se acababa de desprozar. Bueno, máis? Sí, moitas cousas, ademais. A pista do Caneiro tamén quería saber, porque non é rematada, porque hai un trociño aí no medio que leva xa, non sei, o tempo que leva aí está en mal estado totalmente, aglomerouse da casa, hasta aí un trozo, e despois entre o parque eólico e o aglomerado ese están abandono en pechiño. Se vai arranxar, se vai arranxar... Xa me dixeron a última vez. Non, pero que está para... Agora xa estou para non creerme nada do que me digas. Repito, se vai arranxar, non che podo decir cando, porque ahora mismo non teño aquí, repito, Toñi non está, que é o que ten un pouco control de en que datas se arranxa cada tramo, pero ese trozo que falta se vai arranxar. Está previsto, ademais. A seguinte, a de Sexe, desde as casas á salida da carretera general, tamén está en mal estado, totalmente. A que vai desde o campo da Cova a Pedrafita, idem. E a que vai desde a Parral de Baixo a Cabeza dos Fornos pasando polas Casas Hermas, igual, de mal, todo firme. Porque unha cousa xa é que se aglomere e outra cousa é que polo menos lle botemos un asfalto e que non teñamos baches gordos, polo menos, xa. Porque despois do Pazo á Feira, ou máis ben desde a Feira ao Pazo, aí hai un tramo que se empezou nas casas e veus hasta onde se entra para Terbá e a partir de aí hasta a Feira está tamén sin amañar. Outra cousa que me gustaría saber é por que se fan esos tramos a principios das calzadas, ao mellor 400 metros por un lado, 800 metros por outro, e no medio deixamos uns kilómetros sin amañar. Mira, xa o falamos moitas veces aquí nos plenos, entón vou repetirme. Cando é o criterio de tratar de facer por tramos para poder ir arranxando pouco a pouco todas, ir aglomerando todas. Se fan tramos conforme ás necesidades, aqueles tramos que están peor ou que hai moita xente que vive nesa zona e que ten que pasar todos os días por esa zona que está peor, pois se prioriza o arranxo dese tramo, pero sin renunciar ao arranxo completo do vial. Entonces vamos facendo por fases, precisamente para poder ir arranxándoos todos. Polo motivo que che decía antes da cantidade de kilómetros que temos de pistas, creo que todos facemos un esforzo cada ano para incluir moitas desas obras no POS, en outros casos con fondos propios ou en outros planes de outras administracións, como as axudas de xunta ou diputación para poder ir arranxando o maior número de kilómetros do rural que poidamos.
Todas estas, xa falamos aquí moitas veces delas, moitas están para incluírse xa agora, outras están incluídas nos planes de obras e servicios, bueno, se irán arranxando na medida do posible. De todas formas, Concretamente, me preguntas pola de Sexe, sei que está en mal estado, que está previsto o arranxo desa pista, de Casas Hermas, o do Caneiro, que efectivamente, como che dicía, que faltaba un trozo, bueno, o próximo día, ou se tes algunha dúda, te pos en contacto con Antón Castro. Pero teño moitas máis, Bueno, pois veña, pregunta. Tervaca da Vas, tamén, xa che vou dar un pouco máis para diante. Paipaz é Pereira de Arriba e Pereira de Abaixo. Pereira de Abaixo é un camiño de carro, sin rozar, e calixa, logo non sei como pasan os coches para ali. E outra, pois dixose menos no pleno anterior, que se lle botara algo por encima, sí, hai un cachiño ali que se botaba por encima, pero que a Pereira de Abaixo non veo unha gravilla triste. Estuve ali onte, eu cando estou vendo as cousas sei o que vexo. Sí. É como o vexo. Aquilo é que dá verdadeira pena. Dá pena. E despois, o Pumar a Fragachá, que eu dixen aquí moitas veces, que tamén ten un tramo aí, que iso é que non se anda. Da Cruz a Fraga Redonda é outro tramo que non se anda. Do Castro a Murazoso, falámolo aquí cantidad de veces, está igual, que non se lle topou decir, bueno, pois ir a mañana uns baches ou algo, non se lle topou. O Porto dos Frades ten aí un cacho tamén, desde a carretera que vai aquí a General de Antes, que vai por Pena Porreira, a que sale despois a que ven das Partes dos Frades, que volve a salir en riba outra vez. Aí hai outro cacho que, bueno, está terrible tamén. Porto dos Frades. Porto dos Frades de arriba, porque non é o de abaixo. Para abaixo están amañadas, para arriba non. Despois, hai as señalas esas que lle había pedido eu a Toñito para indicadores para entrar nas carreteras da Diputación. Seguimos na carretera Ortigueira, pois por Somede, o de Besa e o Freixo, que me dixo iso está feito, está sin facer. Fai 2 anos que loito co tema. A pista que entra a Reja, que son 50 metros e o son, dá pena tamén, está sin amañar. O Vilar, idem. Despois hai o de Somede e o Freixo, ou Freixo Somede como queiredes, que foi a que se amañou desde Somede un cachiño 800 metros, e desde o Freixo, desde a carretera principal do Freixo, 500 metros, quedan 4 kilómetros aí no medio, tristeza, que para min é dar boa imagen desde a carretera principal, e no medio meteste aí e topaste no foco, porque iso é terrorífico. Para min non sería o de amañar cachiño, sería amañar a un veciño po ano ou outro, e ese veciño polo menos que poida circular como a xente. De outra maneira queda bloqueado o mesmo que estaba. A do Cristo do Prado e o de Beso, pois non se sabe nada. Ibas a mañar un tramo, polo que vexo, non nos tocará este ano, que xa está o inverno encima. A dos Vedral, ibas a mañar este ano, está tamén sin tocarle. Non sei o motivo. Se os cartos se foron a outra portada para outro sitio, se xa non o sabía, porque na nosa vila xa saleu no mes de junio, me parece, ou a portada que sacastes anterior a esta xa salía a dos Vedral. Está aínda así. Eu fun ver todo isto e gostaríame que vosotros o forades ver, porque a maioría dos que estades aquí non sabedes como está. Voulle contestar a Raimundo solo. A ver, non teño o listado completo, non o trouxen, pero sí que moitas das obras ou pistas que mencionas xa foron aprobadas no posto 2018. E algunha concretamente, que mencionaches agora, a de Murazoso, xa está licitada. Murazoso e a Redonda está licitada. Está en proceso de licitación ahora mesmo para presentar ofertas. Eso xa cho podo decir. Despois, moitas das que anomeaches aí, pois na Pedrafita, en Somede, nas Caibancas, Reboredos, Morixoso, Caneiro, Adá, Lombo de Afonso, O Pazo, Os Cadavás, Paipaz, Pedreira, Cancelas, Poupariña e outros que non teño definidos porque o título dos proxectos esos non teño definidos, entón non teño aquí ao alcance, non trouxen un listado, senón eso. Pero sí, créeme, que sabe lo que trouxemos o pleno do POS,
que todas esas obras se van a acometer. É dicir, algunhas xa se están licitando e outras licitaránse próximamente. Bueno, pois espero, ademais, que sea rápido, porque se hai que esperar 4 anos ou 5, pois non sei, que tedes que pensar que se vosotros viaxarades todos os días por unha pista desas co vosso coche, seguramente que pensaríades como a min ou pior, ou moito pior. Se van a facer, Raimundo. Se Hai trouxeron un aquí problema a pleno sempre- e as botaches. Sempre nos toca os mismos. Xa, pero estás As a desfeitas. preguntar... A ver, eu entendo que tú pasas por esas carreteras no teu traballo ou cando vas para a casa ou que sexa. Entendo que o ves todos os días e que se che fai longo tempo. Pero en calquer caso, son cousas que se aprobaron en pleno e que xa eres coñecedor de que está previsto o arranxo de moitas destas que mentache. Outras, ao mellor, non están. Pero eu que non Está entendo a ben, lentitud que se leva. Xa, bueno, pero a lentitud é un tema administrativo, é unha cuestión de gestión administrativa que xa nin siquiera está nas nosas mans. Nos aprobámoslo en pleno, poñemos todos os mecanismos necesarios para arranxalo e temos que poñer os mecanismos en marcha. Despois é un proceso de contratación que ten uns prazos legais establecidos e hai unha serie de cuestións administrativas que levar a cabo que en moitos casos, máis alá da nosa responsabilidade, da nosa obriga de tratar de acelerar eses procedementos e de que haxa unha xestión eficaz por parte dos distintos departamentos involucrados do propio Concello, pero moito máis alá xa non dependen de nós, sino que en moitos casos hai moitos plazos que están establecidos legalmente e que non podemos saltalos. Entonces, teñen que ir como teñen que ir. É certo que hai certa demora no Departamento de Contratación concretamente, pero é polo volumen de licitacións que hai que sacar e, bueno, hai que ir... A nós tamén nos encantaría poder empezar as obras todas xuntas nun momento determinado, pero non pode ser. Teñen que ir cumpríndose os prazos establecidos. E agora quero vos agradecer que polo menos me fixestes caso de algo do que estou dicindo, que polo menos a mañá estes do Caxete e de Pena de Francia, que me escoitástedes. Darvos as gracias. Bueno, pois non hai nada que agradecer, porque entre outras cousas tamén se falou aquí moitas veces e bueno, era unha demanda ademais por parte dos veciños tamén e bueno, a verdade é que tanto a propia capela como a pista de Pena de Francia necesitaban arranxos e a outra tamén, o sea que eso. Máis preguntas? Ben, eu brevemente tiña un robo e unha pregunta. O robo era sobre o uso da linguaxe. Si ben é certo que xa falamos e evidenciamos moitas veces aquí no pleno, falaba antes María sobre o tema da normalización lingüística, que a maior parte das veces pois non cumplide esa normativa. Non é menos certo que a respecto da linguaxe inclusiva, pois tamén tedes bastantes eivas e fallos en documentacións que son oficiais. Entón, dende o BNG o que vos pedimos é que revisedes con especial atención a documentación e as ordenanzas públicas para que non ocurran, bueno, pois, fallos destas características, como, por exemplo, que se fale de nenos deficientes en documentación pública, como ocurre na escola infantil. Entón, fago vos ese rogo que, por favor, revisedes con especial atención esa documentación pública. Outra pregunta que quería facervos é se tedes constancia de que houbera nestes meses de verán algún tipo de problemas no centro de saúde co tema de cubrir baixas e todo isto, porque faláramos aí xa en varias ocasións do tema da falta de personal e dixedes que ibades, unha vez xa se tivera xerente no centro de saúde, que ibades, bueno, pois a ter reunións con eles e ver, bueno, pois cal era a situación para estar en todo momento pendente disto, non? Sí, as habituais nos bravos, é dicir, o déficit que manifesta o Sergas, que non cubre na súa totalidade todas as vacacións e que se pode ver puntualmente incrementado porque algún dos profesionais se poña de baixa. Como todos os anos insistimos sempre e o comunicamos tanto aquí ao responsable do Centro de Saúde, como neste caso o xente do área, que cubra o maior amplio posible. É dicir, claro, tento áreas sanitarias para cubrir, eso, non me consta que houbera grandes, eso sí que as houbo, é dicir, que non se cubre na súa totalidade,
que é algo que xa vimos padecendo desde fai uns anos, eles achacan ao déficit de profesionais. Bueno, pleno 14 de marzo de 2018, van 6 meses, era un pleno ordinario, como recordaredes, e, bueno, aí aprobamos moitas mocións que se presentaron. Entre elas, nos presentáramos unha moción que era sobre a reordenación do sistema viario do núcleo das Pontes. Entre os acordos, iba a demandar da Axencia Galega de Infraestructuras, coa finalidade de garantir unha axeitada accesibilidade e mobilidade no núcleo das Pontes, a máxima urxencia e celeridade nas seguintes actuacións, e entre eles figuraba licitación, adxudicación e execución das obras e contratos para o seu control. Pedíamos tamén o investimento das baixas, das posibles baixas, pedíamos tamén unha comisión de seguimento, e facultábamos ao alcalde para desenvolver o presente acordo que foi aprobado por unanimidade, quere dicir que estivemos todos e todas de acordo nela. 6 meses. A pregunta sería que se fixo dende esos 6 meses ata agora. E, por favor, non me digades que era o alcalde e non está, entonces non me podes dicir. Pois o que se fixo foi trasladar con total seguridade o resultado da moción aos departamentos correspondentes, como se fai, salvo erro ou omisión sempre, e a partir de aí, evidentemente, consta na Xunta a urxencia que ten este Concello en que se faigan as obras e se comentan canto antes. Sabes que nosotros tamén, no seu momento, pedimos a ver de que maneira se podía axilizar, se comprometeron con nós a, unha vez licitada e iniciada a obra, nun prazo máximo de 5 meses, xa digo, desde licitada e iniciada a obra, abrir o primeiro tramo entre a variante Ortigueira e a primeira rotonda, pero evidentemente o proceso administrativo de licitación desta obra, primeiro, non é este Concello que licita a Xunta, e polo importe dilátase bastante o proceso de contratación e evidentemente dubido moito que antes de que acabe este ano este empezada. É unha opinión, pero non teño certeza. A partir de aí a información que che pode trasladar. Bueno, pois douche máis información, ou damos vos nos máis información, preocupante tamén, porque claro, a moción non ponía nada isto de trasladar aos grupos parlamentarios, ni nada disto, ponía a Axencia Galega de Infraestructuras, vale? E ponía que se lle pedira celeridade e urxencia, non? Entre eles na contratación. É certo que rematou o plazo de presentación de ofertas a finais de mes, é certo que hai 16 empresas que se presentan a ese contrato, pero tamén non é menos certo que hasta o 2020, finais de 2020, probablemente non vamos a ter novo acceso. Entre outras cousas, sí, agora terán que abrir o proceso para a licitación. Antes de final de ano non se contrata, vale? E despois hai 18 meses de execución. Si falamos de que se vai a empezar a obra o ano que ven, porque en este xa non lles vai a dar tempo, estaríamos indo, sin botar unha conta moi difícil, a mediados de 2020. Non? Mediados de 2020. Home, claro, podíamos pensar, home, non te preocupes, que vai haber unha reducción de prazos, seguramente. Non? As obras, as empresas xogan xogar con eso, non? Rebaixo orzamento, rebaixo prazos para que me axudiquen, non? Pois non. Pois non. Porque a propia Axencia Galega de Infraestructuras imposibilita o rebaixo de prazos de execución. Nas condicións nas que saca a contratación esa obra, di expresamente que non se pode, e leo o que di, non? 18 meses de execución, non se admite modificar o prazo. É dicir, vamos a ter que papar 18 meses de execución, gusten ou non, como mínimo. 6 meses despois de aprobar aquí unha moción, donde o que lle pedíamos era que axilizara. Bueno, pois non nos sale moi ben. Tampouco entendemos moi ben por que non se poden rebaixar os plazos de execución. Hasta onde nos chegamos é un criterio que se sole manexar. Non? Bueno, pois sería interesante que vos puxerades en contacto coa Axencia Galega de Infraestructuras e vos explicara o motivo.
Porque como o motivo sexa estrictamente orzamentario e nos digan que teñen un acordo con Endesa, donde Endesa aporta este ano 500.000 euros, o ano que ven 2 millóns, e o ano que ven o millón e pico restante, como seña por ese acordo, entonces a cousa xa é máis grave. Xa é bastante máis grave. Xa non é só que non se cumplirá a moción, sino que non se fixo nada absolutamente antes. E aí, vale, podémonos ir ao que di a Xunta e o que fai con Endesa, pero vos tamén tedes responsabilidade nesto. Vos tamén tedes responsabilidade nesto. Primeiro, asumíchela o pleno do día 14 de marzo, cando aprobachedes tamén a moción por unanimidade e onde se facultaba ao alcalde para levar adiante os acordos. Bueno, xa non é só que non seña un desvío provisional, é un desvío temporal, pero máis grave para nós é iso. 18 meses de execución, 2020, finais de 2020. Non sei se vos manexades outro tipo de información distinta da nosa. A día de hoxe non, eu falo por min, non podo falar en nome do alcalde porque non sei digamos, a información que manexa ao respecto ás reunións que mantivo. O tema da non reducción de prazos é algo extraño, pero non inusual tampouco. A veces se fai precisamente para evitar certo tipo de temeridades que fan os contratistas para conseguir a obra e despois os plazos non se suelen cumplir. E as penalidades que pode impoñer a administración que está na súa mão, tampouco, digamos, se suelen levar a rajatabla. Entón, imagino que a Xunta evitaría que ese fora un criterio baremable, pero que é evidente que unha obra, se se pode facer en 12 meses en vez de 18, ao contratista e ao adjudicatario da contrata e a quen contrata a obra lles interesa a ambos, aínda que o deixen fora do proceso de licitación, pero evidentemente é algo acerca do cal nos tenemos que informar, porque a día de hoxe eu personalmente non teño esa información. Bueno, pois é unha falta de responsabilidade, perdoa, porque a moción aprobouse en marzo e a contratación, o período de contratación abreuse entre xullo e agosto. Co cal, que a moción deberíades de ter feito algo e, cando menos, ser conocedores desta limitación que vai implicar que veciños e veciñas das Pontes hasta o 2020 teñamos que andar dando as voltas que estamos dando. Digamos que aos particulares afectanos, pero sobre todo aos aqueles autónomos e xente que se ten que desplazar tamén para traballar, tamén lle está afectando. E vai ter que afectar hasta, xa digo, 2020 e probablemente finais de 2020. Nese mismo pleno aprobábamos tamén por unanimidade outras mocións. Preguntábamos no pleno anterior como estaban e, concretamente, había unha que era a de instalación de detectores de fume nos fogares. Aí aprobámola por unanimidade e o que se nos dixo é que falar de xa incluso con algún comercial para instalación e tal, dixemos, non, de comercial nada, non vos preocupedes, pero é que no pleno onde se aprobou a moción, vos mesmos afirmáchedes que ibades a facer dende o Concello elaborar unha campaña de sensibilización coa axuda de Protección Civil e dos bombeiros da localidade. Non sei, hasta onde nos chegamos non hai absolutamente nada feito, 6 meses despois, salvo que ora aquí nos podeades decir o contrario. Si está prevista esa campaña, non poido levarse a cabo por razóns de traballo de tanto dos bombeiros como da Policía Local e do propio Servicio de Protección Civil e dos servicios sociais. Pero estáse a traballar para poñela en marcha. En breve espero que este funcionando. Non está Isabel, que xa tuvo que marchar, pero desde servicios sociais están a traballar en iso mismo, que respecto... Creo recordar, que non sei como está ahora mesmo, pero creo recordar que se estaba facendo unha avaliación ou xa había feita unha avaliación das necesidades de todas as persoas maiores que vivían no rural. Nese mesmo pleno tamén aprobamos outra moción por unanimidade despois de facer unha modificación que propuxo o alcalde, similar a que acabamos de aprobar agora co tema do xantar na casa, onde pedíades introducir un punto para unha avaliación previa, un estudio previo e demais. Bueno, pois en marzo deste ano aprobamos a moción de convocatoria de axudas municipais para o pago da factura da luz, e aí o alcalde pedía
que debería de haber un estudio para non crear falsas expectativas, un estudo polo miúdo por parte da Axencia Provincial de Enerxía para ver cal é o universo de persoas que en función dos seus criterios que se establezan poderían ser perceptores das axudas. Creía o alcalde en ese momento que era primordial facer o estudio previo e, se era viable logo, seguir para adiante. A pregunta é como está ese estudio previo. Non o sei agora mesmo, Kiko, non falei ca xencia estes días, sabes que o mes de agosto é un mes complicado e non neste último mes pico non tuve en contacto coa FAEPAC e polo tanto non che podo decir en que estado se atopa agora mesmo ese estudio. Me poñeré en contacto con eles para saber se está moi avanzado, se está finalizado, se está só descomezado. Non o sei, sei que está descomezado, pero non sei nada máis. Encargado está, cando menos, non? Sí, estaba falado coa xencia. Bueno, preocuparémonos nós tamén a ver de como está entón. Vale. Seguindo con mocións aprobadas tamén. Bueno, en ese pleno tamén aprobáramos un de disponibilidade de superficies industriais, pero de momento vamos a deixar, vamos dar aí o marxen ese de confianza que xa dimos para que se traballara no asunto, non? Pero indo un pouco máis atrás, non é fácil historia, non? 2014. No 2014 tamén presentamos unha moción que era para a posta en valor do manantial das boliqueiras. Imagino que recordaredes esa moción, non? Nos pedíamos a posta en valor e falábamos da declaración da auga mineiro medicinal, da auga da fonte das boliqueiras. Bueno, por parte do representante do goberno municipal, en ese caso era Monse quen falaba, claro, preguntaba que iso era bastante complicado, facer esa declaración de auga mineiro medicinal, si de verdad nos pensáramos un pouco como era eso, e demais, bueno, que era complicado. Entonces, bueno, o acordo que se chegou foi facer tamén un estudo para ver esa posibilidade, non? De declarar a auga mineiro medicinal. Pois a pregunta aquí é, desde o ano 2014, si se ten feito o estudo e si se tomou algunha decisión, porque nos desconocémola. Non se fixo ese estudio, sí que se tomou unha decisión ao respecto e era a posta en valor da propia fonte das boliqueiras e para iso se acometeu unha serie de señaléticas, se fixo uns paneles informativos e demais, pero o estudo para ver a posibilidade de declaración de auga medicinal non se levou a cabo a data de hoxe, nin está encargado. Non recordo exactamente os motivos polos cales en aquel momento, estamos a falar do ano 2014, non recordo cales eran os motivos polo que era unha cuestión complicada o tema de declarala como auga medicinal, non recordo cales eran as consecuencias que podía ter ou cal era, pero en calquer caso, contestando á túa pregunta, o que se fixo foi tratar de poñer en valor a fonte das boliqueiras, pois eso co seu adecentamento, co seu cuidado, coa súa preparación e sobre todo coa súa señalización cos paneles informativos para que a xente poida coñecer cales son as condicións desa auga ferruginosa e os seus inicios, non? Como foi os inicios desa fonte históricamente. E pouco máis, si que tratar de, repito, de poñer en valor e de promocionar esa fonte pois como un lugar de esparcemento e para todos aqueles que queiran visitarlos, pero repito, o estudo non se fixo e a data de hoxe non está encargado. Bueno, recordo tamén que decíades en ese pleno que a auga non era potable. Non sei se se puxo algún cartel de que non é potable a auga. Non o sei. Non recordo que se dixera efectivamente auga que non é potable polo residuo que ten, non? Vale. Pero sí é certo que a xente o utiliza precisamente polo residuo que ten, por tanto, non sei agora mesmo se está o cartel de non potable, pero sí que está o cartel de auga ferruxinosa, eso sí. Non, está este cartel. Sí. Bueno, este é un deles. Sí. Este é un deles. Fonte das Fonte das boliqueiras, boliqueiras, sí. augas mineiro mediciñais. Sí. Bueno,
recollendo un pouco a suxestión tanto da miña compañera Silvia como de María, revisado galego, mineromediciñais non existe en galego, pero, bueno, máis complicado de todo, máis preocupante, é que aquí o Concello das Pontes instala un cartel que di que son augas mineromedicinais cando non están declaradas augas mineromedicinais. Acabas de decir que non se fixo ese expediente. Non se fixo, pero bueno, é unha auga ferruginosa que non sei un momento, o que se trata, repito, é de poñer en valor eso como unha zona de esparcemento e histórica. Todos coñecemos que históricamente eran coñecidas como augas mineromedicinais e consideradas como tal polo mero feito de ser augas ferruxinosas. Que me digas que pode ser un erro o feito de poñer mineromedicinais e que ademais sexa unha palabra que non existe en gallego, pois se ese é o problema, nos informamos e o retiramos do panel, que poña augas ferruxinosas, que é o que realmente son. O panel que tedes ali, que por certo está tirado, si fai a historia, si fala deso que estás dicindo, non? Pero claro, estos cartaces, estas sinalizacións, están en varios puntos. E calquera que veña de fora, o que lea aquí é que hai unhas augas mineiro-medicinais. E que se encima decimos que as augas non son potables, é que o risco é evidente, non? É evidente. Logo, bueno, podémonos estar enfrontando a un problema de saúde pública, igual, pero, sobre todo, a un problema de tipo administrativo, porque este cartel, enviado á Dirección Xeral de Enerxía e Minas, seguro que vos iba a ter un problema, ao Concello. Porque non podemos poñer que as augas son mineiro-medicinais cando non están declaradas como augas mineiro-medicinais. Logo, dende o BNG, cando menos solicitarvos que faigades corrección deste término, que nos parece que é bastante perigoso. E insisto, non é único, non é único cartaz ou sinalización que hai. Sinalización que se fixo con ese proxecto de posta en valor. Co cal, bueno, non sei que nos redactou, que nos revisou, pero, por favor, cando se faigan as cousas, e sobre todo da administración local, revisadeo ben. Bueno, eu, en primeiro lugar, Kiko, non me gusta que trates de alarmar sobre algo. Agradezco esta aportación que faz, de que seguramente teremos que revisalo, e así se fará, revisar si pode estar eso posto así ou non, ou debe ou non. O que si está claro é que non quero que alarmes a xente con que, oye, pode ter unha repercusión, pode ter... Son augas ferruxinosas, vale? Está perfectamente explicado no panel do que é, de que se trata e como son as augas ferruxinosas. E históricamente as augas ferruxinosas foron consideradas, non sei se polos propios técnicos como tales, pero sí pola xente en xeral, polos veciños e veciñas, como augas con certo aspecto medicinal. E ao tratarse de augas ferruxinosas, pois, dai entendo o término mineromedicinais. En calquer caso, miraremos si pode ter algún problema o feito de que aparezca, pero desde logo non creo que sexa un problema de saúde pública o feito de que poña eso, nin me gusta que alarmes en ese sentido, porque está perfectamente explicadas de que son augas ferruxinosas. Nada máis. Outra cousa é que entón xa me podes dicir, bueno, se un vai ali, como poñéis no cartel, mineromedicinais, a toma e non lle cura o dolor do dedo gordo da mau, estades cometendo unha atropelía. Non, a ver, é un término utilizado para as augas ferruxinosas. O miraremos, pero non quero alarmar con eso, porque non é ningunha atrocidade, nin vai a morrer naide porque se tome aquelo. Non son aptas para o consumo, porque son augas ferruxinosas. E así está explicado no cartel que hai ao lado de cal é a condición desa auga. Bueno, non vou a discutir aquí no ámbito técnico. Non, porque eu tampouco descoñezo e en eso sabes tú moito máis que a mí. Quen dixo que eran non potable, fuchedes vos, nós non afirmamos en ningún momento. A condición de ferruxinosa non quere decir que seña non potable. A auga ferruxinosa é potable perfectamente, depende do resto das condicións. Ahora, habrá que miralo. Pois se tú o dis, ademais, en ese sentido, como profesional, cho creo, ademais, é dicir,
eu acepto. Repito, creo que debemos miralo, consideralo, pero que non quero alarmar a naide, porque tal e como planteas tú, parece ser que, bueno, a ver, semejante atrocidade de que pode ser unha auga perxudicial para a saúde e vodes estades poñendo o término mineromedicinal. Bueno, a ver, é unha auga ferruxinosa. Eu, sin querer entrar ao debate da definición minero-medicinal, non vou entrar nesa parte, sí quedo aclarar unha cousa, é dicir, a declaración de auga non potable. Eso sanidade dio claramente. A auga non potable é toda aquela que non está tratada, é dicir, con cloro. É dicir, no seu momento, si é así, no seu momento a todas as fontes municipais, já non recordo cantos anos fai, houbera aquela polémica de que en certos sitios houbera salmonelosis e tal, era porque a xente, por zona de Lugo e tal, e aquí fixarse esa campaña, puxerse en todas as fontes que a xente ten por costumbre, beber, porque sempre bebeu, e non lles fixo mal, pero pode chegar un momento en que lles faiga mal, porque pode estar contaminada, é dicir, pode estar perfectamente limpa hoxe, pero mañá estar contaminada. E puxeronse carteles de auga non potable e a xente arrincaba, porque, claro, entendían, nunca me fixo mal esa auga. Son dous conceptos totalmente distintos, A auga non potable é aquela non tratada con cloro, é dicir, que non ofrece garantías sanitarias. Non vou tampouco entrar na discusión técnica. O tratamento non ten, para ser potable non ten por que ser con cloro exclusivamente, co cal eu... Bueno, e o término de auga non potable tampouco quere dicir que non esteña tratada, vale? Non quere dicir iso. Auga potable é aquela que cumple uns requisitos que están establecidos legalmente, en canto a súa composición, cuali e cuantitativa, dame igual. O importante é que o Concello das Pontes ten un cartaz, varios cartaces, que din que a auga das boliqueiras é auga mineiro medicinal. E non é certo. Non é certo porque non está declarada como tal. Outra cousa é o que poidamos pensar. Pero non é certo que seña un auga mineiro medicinal porque non está declarada como tal. E porque o Concello tomou a decisión de non facer o expediente. Bueno, pois se o Concello toma a decisión de non facer o expediente e por enriba pon o cartel, bueno, pois algo non funciona. Iso que está dicindo o BNG, corrixidio, si queredes. Se non, bueno, pois, alo vos, nos damos a nosa posición, vale? E máis, nos iríamos á declaración de auga mineiro medicinal. Nos sí, vale? Outra cuestión que tamén nos preocupa moito, e é de índole xa administrativa interna do Concello, concretamente de intervención, é unha lástima que o interventor en Comisión de Servicios o acumulado, que non recordo como está, cal é a figura? Comisión de Servicios. Que o interventor en Comisión de Servicios non esteña aquí, para decirlo, pero nos temémonos que aquí houve tamén un erro, baixo o noso punto de vista, grave, e que cando menos non houve ningunha supervisión de tipo económico ou de tipo xurídico, por así decirlo, de tipo legal. Estámonos a referir á convocatoria que houve de axudas ás familias para a escolarización dos seus fillos e fillas correspondente ao curso 2018-2019. Hai unha resolución, bueno, as bases aprobáronse en xunio deste ano e despois tedes unha resolución que está asignada por Alén co data 27 de xullo. A resolución é a 1094 que acabades de dar conta dela aquí en este pleno. Bueno, aí figura a resolución e di que, así por enriba, non menciona cantas solicitudes se presentaron, o número ordinal que aparece aí, o máis alto, é 275, pero si é certo que mirando faltan números polo medio. Non sabemos cantas se presentaron. O que sí é que en esta resolución aparecen 109 concedidas. 109 concedidas, é dicir, se o máximo foran 285 sería o 38%. Vale? O orzamento que había eran 30.000 euros e concedéronse 14.450, de acordo con esta resolución que temos aquí. É dicir, menos da metade concedéronse. Por que non se concederon o resto nesta resolución? Pois maioritariamente porque falta asignatura nun anexo ou porque a declaración que se entregaba pedíase nas bases que fose 2016 e os beneficiarios ou solicitantes entregaban 2015-2017. É dicir, erraban na entrega de documentación. Vale?
A resolución o que di é cales se conceden e cales se denegan. Vale? Eso é o que di a resolución. Está feita, polo que vemos aquí, en servicios sociais, directamente. Vale? Bueno, as propias bases din no seu punto número 9 que en todo aquelo que non se contemple nelas, pois que se estará en función do que apareza na Lei Xeral de Subvencións e bases de execución do orzamento do Concello. Vale? Bueno, pois se vamos á Lei Xeral de Subvencións, o que di claramente é, no seu artículo 23, cando se fala de inicio de expediente, di: se a solicitude non reúne os requisitos establecidos na norma da convocatoria, o órgano competente requerirá ao interesado para que subsane no plazo máximo e improrrogable de 10 días, indicándole que, se non o fai, pois terá por desistido da súa solicitude. Vale? Aquí o que hai é unha resolución denegando, non dicíndolle que teñen que subsanar esos defectos. Non. Resolución. E máis, nas propias comunicacións que se lle fan aos particulares, díselles que denegar por non presentar correctamente a documentación. E dáselles un plazo de 10 días para recurrir, pero nin siquiera se lle di cal era o problema que tiñan na documentación. E, dende logo, se o problema era que faltaba unha asignatura nun anexo, eso corríxese no momento. No momento da entrega xa. Se o problema era que a declaración da renta que se entregaba non era do 2016, eso tamén se corrixe no momento. Dende logo, non se está cumplindo o que din as bases, non se está cumplindo o que di a Lei Xeral de Subvencións, e cando menos, seguramente que en algún desos casos que se denegan, haberá indefensión. Porque cando lle chega isto, e lle din que ya denegan, por non presentala correctamente, aí quedou. Outros, probablemente, ou outras, viñeron a preguntar por qué, cal era o problema. Pero non é o mesmo comunicarlle un plazo de 10 días para subsanar documentación que comunicarlle denegación da súa solicitude por non presentar correctamente a mesma. É bastante distinto. Polo tanto, dende o BNG, o que vos pedimos é que revisedes ese procedimento, e tomedes tamén as medidas que teñades que tomar para que non volva a ocurrir, dende logo, para que non volva a ocurrir, e, sobre todo, pois, para aquelas persoas solicitantes que se lles denegou e que entenderon que non tiñan dereito a ela, si todavía teñen dereito, pois se lles asigne a cantidade que lles corresponde. Ben, sorpréndeme, revisarei o procedimento, porque, lógicamente, esa parte técnica non depende de min. Constame que houve ese proceso de subsanación, porque constame que estuveron presentando os interesados a subsanación. Preguntarei se é así certo o que ti estás dicindo, de que é que lles falta unha asignatura, eso, porque en calquera caso teñen que subsanar e teñen o plazo correspondente. Non sei se na tramitación, na parte administrativa desta, pois hai algún eso, en calquera caso, eu, polo que tiña entendido, creo que da para hoxe iban a resolver todas as alegacións que eso. Preguntarei, Pero esa cuestión, non? É distinto. Comunicarlle a alguén que ten un plazo de 10 días para subsanar defectos. Pero comunicouse. Non, a comunicación que hai, alén, é esta. Vale, unha como esta, que di denegar por non presentar correctamente a documentación. Denegar. Pero esa persoa en concreto non recibiu antes unha comunicación? Non, esta é a comunicación que recibiron. E como esta recibirían o resto de persoas as que non se lles concedeba. Que é moi distinto, xa digo, esta persoa concretamente con esta foi a ver cal era o problema de non presentar correctamente. E foi onde dixeron que o seu problema era que lle faltaba asignatura e que tiña mal entregada a declaración de Facenda. Vale? Corrixeuno e díronlle. Vale? Cuidado. Pero haberá outra xente, haberá outra xente que cando lle chega este, digo, denegada, punto, xa está. E non me preocupo máis. Claro, eu creo que ao final non é unha cuestión do procedimento en sí, sino que é un erro na comunicación, efectivamente, o que diste. Claro, é un erro de procedimento. Non é un erro. A ver, é un erro na redacción da comunicación que se envía. En vez de decir, ten vostede un prazo de 10 días para subsanar,
dice que se lle denega e que ten un prazo de 10 días para... Bueno, vale. para Incorrecto. Pero, bueno, Incorrecto. está incorrecto. Si é así. Xa digo, nos entendemos tamén que isto se corrixe no momento da presentación. Cando se veñen a entregar, oye, faltaches unha asignatura. Non será tan difícil de ver. Ou que declaración me estás entregando? Se entregas... Pero no momento de entregase por registro, como dixetes ti, non sei o número concreto de solicitudes que se presentan, pero non a revisan ao momento A ver, as técnicas. perdón. Entonces, cando teñen recopilado que é un plazo de presentación, recopilarán a documentación e empezarán Bueno, pues a revisión. Entonces cambiaría o procedimento porque hasta onde eu chego e as que eu conezo antes entregábanse en servicios sociais e despois de servicios sociais traíanse ao registro para registralas. Eso era o que se facía antes. Non sei agora como se fai, non sei. A outra opción que había tamén era pasar primeiro por servicios sociais a ver se iba correcto e despois traelas o propio solicitante ou a propia solicitante ao registro xeral. Eu digo que eso pode se corrixir de moitas maneiras. Pero, bueno, máis doado sería corrixila en ese momento. E, senón, facer o procedimento como hai que facer. Comunicar subsanación de defectos. Non denegación. Non denegación. Que é moi distinto. Tal vez houbera un erro por parte do administrativo da técnica Grave. que redactou ou esa, hai que comprobalo e subsanalo. Bueno, pois miradeo, por favor. Vale. Outro tema tamén que nos preocupa, a ver, se nos das información hasta igual nos alegramos tamén, non? Creo que tedes un programa de compostaxe, non? E que participan polo que di a web do Concello, da que falaba antes María, nos fiámonos do dato, unhas 50 unidades familiares, unhas 50 familias. Non sabemos de onde realmente, se son, bueno, pues, da parte do rural, do casco urbano, ou como é. Podías nos dar algunha información sobre ese programa e esos 50 usuarios ou usuarias? Sí, vamos a ver. É un programa, foi a través dun convenio que se firmou con Sogama, xa fai un ano e pico, creo recordar, non recordo a data exacta, tes toda a información na páxina web da Ecoescola, a través da propia Ecoescola para poñer en marcha un programa é un proxecto piloto sobre compostaxe doméstico e vermicompostaxe. Entonces, se fixo eran uns talleres de formación na propia Ecoescola e posteriormente se puxo en marcha con aquelas persoas que quixeron participar e solicitaron participar en ese programa. Entón, o que se lles deu foi as composteiras e hai 25 familias, 25 usuarios, que son familias ao final de compostaxe doméstico e outras 25 de vermicompostaxe. Tamén está incluído nese programa as panais, concretamente, e na propia... non sei, estaba pensando se me olvida alguén, non. Bueno, se está levando a cabo o programa, se está a facer un seguimento, pero, bueno, é algo, como digo, a nivel convenio co propia Sogama e está funcionando tamén en Narón e creo que en Carballo, creo recordar, somos 3 concellos os que firmáramos ese convenio e o proxecto empezou aquí en As Pontes, os outros concellos se uniron despois. E canto tempo levades con el? Levamos posto en marcha o programa de compostaxe creo que 9 meses e remata a finales deste mes. Se foi facendo un seguimento e agora se fará unha analítica do compost, pero, finalmente. Teñen algún beneficio os participantes voluntariamente nese proxecto? Máis alá do que, non sei a que beneficio te refires, máis alá do que é de poder reciclar algunha contrapartida ou algo? Non, esta son xente que voluntariamente participou, a contrapartida que teñen é que entran se lles dá ou se lles facilita o composteiro e nada máis, o que están a facer é utilizar o residuo doméstico que xeneran e por parte de Sogama se lles facilitou tamén, pois, no caso das vermicomposteiras, a vermicomposteira e o sustrato, digamos, para a propia vermicomposteira. Vale. Mira, pois entonces pedírvolo, que o miredes, non sei se desde Facenda, desde o teu área, ou de onde seña, pero temos unha ordenanza fiscal, a número 9,
que está aprobada en decembro de 2014, que fala de recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos e que no seu punto 5, beneficios fiscais, fala de que poderán solicitar unha bonificación do 25% na cuota tributaria aqueles suxeitos pasivos que tomen parte nos programas de compostaxe que promova o Concello. Entonces, bueno, creo que é un incentivo, igual se promociona, pode aparecer máis xente tamén, non sei se é posible, pero cando menos que a xente que está participando xa neste programa poida beneficiarse de algo que o Concello ten na súa ordenanza, e se o programa é municipal, pois o normal sería trasladarlo tamén, non? Igual non supón moito económicamente, pero evidentemente, se está aí, deberíase utilizar tamén, non? Vai ser que non, en calquer caso, a ver, non hai problema, pero creo que sería un pouco discriminatorio poñelo en marcha con precisamente con este programa, e me explico, porque ten unha duración determinada e porque non había posibilidade de que participara máis xente. O ter que limitar o número, ser un convenio con Sogama, tivemos que limitar a ese número concreto que tiñamos de 25 composteiras domésticas e 25 para vermicompostaxe. Entón, estás, de algún xeito, impedindo que outros poidan ser beneficiarios. Entón, sinceramente, por xustiza, non me parece o máis adecuado. Si me parece adecuado leválo a cabo con outro tipo de programa que hai previsto poñer en marcha tamén a través da propia ecoescola e, bueno, no que sí terán acceso a ese composteiro doméstico calquer veciño ou veciña que o solicite. Aí daremos resposta a toda aquela petición de todos os que o necesiten, e aí sí sería, me parece boa idea, ademais sí me parece lóxico que tal, pero aquí xa digo, limitamos, entón me parece un pouco, bueno, non puido estar todo o que quixo, de feito quedou xente fora porque había máis peticións e non podía ser porque tiñamos o número limitado do programa de 25 de doméstico e 25 de vermi. Bueno, é unha visión, nós entendemos que polo que di a ordenanza, o que di a ordenanza correspóndelles, pero non sei como se fixo a convocatoria para que se apuntara a xente, pero correspóndelles, polo tanto, non é dicir se é bon ou é malo, se correspóndelles. E é unha campaña do propio Concello, logo debería aplicalo o Concello. Está ben, se mira e tal, non creo que sea unha... Ben, outro tema tamén que deu debate amplio nos últimos plenos foi a modificación puntual das normas do Canle 4, non? Ben, nós aí afirmamos que entendíamos que as cosas se podían facer millor do que se estaban a facer, que se deberían de facer millor. Non debeu de entenderse ou comprenderse ou partillar da nosa posición, porque dende o día 8 de agosto está a exposición pública durante 2 meses a modificación de normas, é dicir, para que queira poida vir a ver a documentación, ten que vir ao Concello, non? E nós entendíamos que nos parecía un bon procedimento tamén, aludindo aos mesmos argumentos que tiñamos nese pleno de xullo, pois que a exposición nos deberíamos prestar máis atención, sobre todo para evitar sospeitas, dúbidas da outra parte da poboación, e facer unha exposición pública nun local permanente, aberta, e máis, nós seríamos partidarios tamén de que a determinadas zonas máis afectadas directamente pola modificación se lles puidera facer especificamente algunha visita guiada por parte das técnicas que redactan a documentación, non? Vale, 8 de agosto, 2 meses, setembro xa vai, o primeiro mes xa vai, aínda queda tempo. Logo, nós faríamos un rogo que sería ese, que o Concello fixese nun local permanente, no mes que queda, unha exposición da modificación de normas e que, cando menos, as zonas colindantes, como decía antes Alén, pero entendendo como colindante aqueles que limitan cada zona, vale? Pois non sei, a Antonio Machado, toda esa zona de aí, non? A propia José María Penaval López, que tamén estuvo involucrada nun documento inicial, xente das Campeiras e demais, pois que se lles fixese algunha visita guiada de cal é a modificación que se propón e para que algunha xente vexa que non está afectada e outros que lles pode afectar, ver como lles afecta tamén, non? Era unha proposta que queríamos trasladar.
Sí, por parte do Concello, evidentemente, como sempre, transparencia toda, non hai ningún problema. Houbo en algún momento algunha asociación de veciños que se puxo en contacto, cando menos a directiva, en contacto con nós, porque tiñan dúbidas ou lles contaron cousas que despois non eran certas e se aclararon e punto. Tamén temos constancia de que pode haber outras zonas, digamos, do pobo que poden ter dúdas ou que poden pensar en que eles tamén poden ter dereito a unha modificación puntual e todo isto, e nosotros o que facemos dentro das reunións periódicas que vamos, digamos, que vamos facendo, explicando as diferentes zonas do municipio e que poden estar afectadas ou interesadas ou que nos chega calquera cosa, pois ir poñendo as reunións e ir explicando asociación por asociación o que seña necesario, digamos, para que nadie teña a máis mínima dúbida acerca do fondo do proxecto. É dicir, aquí non se trata de beneficiar a uns para perxudicar a outros, sempre dixemos que eso non era de recibo, nin se iba a permitir. Ahora sí, o que tampouco vamos a permitir é que se torpede un proxecto que entendemos que é de interés para o povo e que fundamentalmente nin pode nin debe perxudicar a naide. Entonces, Nos entendemos que as cousas se poden facer mellor e en este caso facemos esa proposta que entendemos que beneficiaría e nunca perxudicaría, non? É o que plantexamos. Estades a tempo que dá hasta o día 8 ou 9 de outubro, por lo tanto, eu creo que sería unha opción que se podría levar adiante, non? Mira, falaba antes do tema de compostaxe, de residuos e demais, e, bueno, non fai falta tampouco dar unha volta moi grande polo pobo. Nos atopámonos con isto de aquí, non sei se sabedes onde é, imagino que sí, non? Sí, saída de Canle 4, que imagino que xa é municipal a Canle, non? Sí, saída ali onde está o Gadis, preto onde está a Rúa da Mina, me parece que se chama, non? Ali isto non estaba, e hoxe está, xa levan uns días aí, non? E hasta onde nos chegamos, pois parece ser que son residuos dunha obra do Concello. Si o Concello non ten conocimento desto, nos pediríamos que se preocupara, porque o tipo de residuos que hai aí son do mesmo tipo que houbo no seu momento en Xexe, cando estivera desfacendo a da Rúa da Balsa, que tamén se levou para facer ali un recheo, e houbo que quitalos. Ao final houbo que quitalos dali, tamén era unha obra municipal. Bueno, pois este é un tipo de recheo igual. Hasta onde nos chegamos é dunha obra municipal, probablemente da Avenida de Galicia, dunha obra que ten xa certificadas todas as fases e que levaba unha parte de xestión de residuos. E aquí, si estes son, non só da Avenida de Galicia, nos entendemos que había tamén outro tipo de residuos de demolición domésticos, que se aproveitou para tirar ali donde estaban antes, pois isto que hai ali. Entonces, pedirvos que vos preocupedes por esta situación que a todas luces non é regular. A nosotros preocupanos como a sempre, cando pasara no caso de Xexe, desde logo o Concello nin participa nin promove ese tipo de actuacións. Si efectivamente, como ti ben dís, dentro dos contratos de obras que se fan e dentro dos proxectos vai unha partida para xestionar residuos axeitadamente, cada un a donde debe de ir, e evidentemente si faremos as averiguacións oportunas, se algún contratista fixo o que non debía, tomaremos as medidas oportunas. Nos sabemos que agora a modificación da legislación permite ou obriga, cando menos, a parte de intervención a observar o cumplimento das condicións da execución das obras, non? Pero que eran a partir do 1 de xullo, co cal esta obra non lle afectaba, nin a outras anteriores, polo menos é o que comenta o interventor nos seus informes, dicindo que advirte deso, que vai haber que controlalo, pero que como é anterior a 1 de xullo non se controla, non? Pero, bueno, entendemos que a partir de agora isto non debe de ocurrir, non debería de ocurrir, porque cando menos hai técnicos que se deben de preocupar, non? En este mesmo sentido, tamén, pois non sei se hai algún tipo de control sobre as obras que está executando Endesa. Todos entendemos que son obras prioritarias, necesarias, todos. Ahora ben, non quere decir que se faiga o que se queira, algún tipo de control debería de haber por aí, non? Pois non sei se por parte do Concello se está controlando de alguna maneira as obras que se están executando. Controlase na parte que é de competencia municipal, como sempre. Quero dicir, na licencia concedida, polo tanto, non?
Sí. ten a licencia para a parte urbanística. Despois, para os procesos que se están facendo ali, pois, me imagino que cando se presente o fin de obra, pois se fará a comprobación oportuna se procede, pero non é habitual, digamos, que o Concello se meta a analizar este tipo de cuestións de procesos industriais que están fora do alcance tanto do persoal como da competencia municipal. Nosotros damos as obras desde o punto de vista, como ben sabes, urbanístico. Para outra parte, pois, lle corresponde a outro tipo de administración. Moi ben. A zona da balsa, onde están acondicionando aparcamento, acondicionaron unha primeira fase de aparcamento e despois fixeron unha ampliación. Esa estaría dentro da licencia urbanística? Eu entendo que sí. Esa sí, non? Entendo que sí. Bueno, pues esa tamén pediríamos que fixedes algún tipo de control, Sí. non? Fundamentalmente, por que? Porque se ven no caso anterior, baixo o noso punto de vista, eran residuos dunha obra municipal que se depositaban nun terreo propiedade municipal, non? Nós temos comprobado tamén aí que parte dos residuos que se elevan desa obra se están depositando tamén en terreos privados e se están utilizando para facer recheos, non? Recheos que, cando menos, non decimos que non se podan facer, pero sí deberían de ter a oportuna licencia municipal, non? Dígolo porque hai situacións, non?, de recheos amplios, vale? Amplios. A situación que tiña este recheo antes era unha que xa conocíades tamén, porque digamos que aquí a segunda foi a vencida, non? Pero o que tiñamos antes era isto, que foi un recheo tamén a donde foron as obras, aos residuos da rúa da Balsa, aquelas que houve que quitar na zona de Sexe, recordades? Bueno, pois ahora está recheo xa. E está recheo con material levado da obra de Endesa, dese aparcamento. Vale? Entonces, bueno, comprobadeo tamén e mirade, non? Igual que no outro caso, máis sendo propiedade municipal, pois pedirvos aí tamén que vos preocupara desde lo tamén. Vale? Outro tema que temos é relacionado coas festas e con un evento que se fixo, non como outros que non se fixeron, que falaremos despois, pero un que sí se fixo, que foi o show este multimedia, espectáculo piromusical, que era Contigo Avó, creo que era, foi o día do pregón, sí, non sei se o temos situado, imagino que sí, non está a Consellería de Cultura, sempre dixo que iba a apostar dunha forma decidida por este tipo de espectáculos, porque entendía que eran positivos, non? Bueno, nos vemos que nos decretos que dades conta hai unha empresa, Sansaru Eventos, non?, que cobrou pois, 18.000 euros por ese espectáculo multimedia piromusical. Vale? Vimos tamén o vídeo que se fixo, que non foron os medios locais, que non o fixeron, aí externalizouse, non sei como decía María antes, a produción, non foron os medios locais, foi, pois entendemos que esta empresa estaría dentro do seu contrato, e nas imágenes que se ven en ese vídeo vense imágenes tomadas con un dron sobre unha zona de concurrencia pública e pola noite. A pregunta é se o Concello na contratación deste servicio que aparece contratado tivo en conta esa situación e pideu que se cumpliran todos os requerimentos legais. Pois que che conteste a concelleira porque foi algo que tramitaron directamente dende o Departamento de Cultura, pero, bueno, máis alá deso entendo que se tomarían todas as medidas necesarias se se contratou unha empresa para facer un vídeo determinado cunhas circunstancias determinadas e hai unhas imaxes tomadas con un dron en unha zona de concurrencia pública, pois supoño que non sei a que tipo de medidas, supoño que será protección de datos e demais, non o sei, pero, bueno, en calquer caso, supoño que sí, quero supoñer que gardan a máis estrita legalidade nese sentido, pero lle trasladaremos esta inquietude a concelleira e, bueno, que nos aclaren ou se tes algunha duda que te poñas en contacto. Entón, facía o favor, trasladadelle tamén que a empresa que factura non está registrada dentro das autorizadas para uso de dron. Hai un registro da Axencia Estatal Aeroespacial onde aparecen as empresas, non? E además é doado, só hai que buscar por comunidade autónoma, e esta empresa non está, vale? E segundo, a autorización hai que pedir tamén a esa Axencia Estatal e hai que entregar un par de proxectos bastante complexos
de elaborar bastante complexos, pensando que son zonas de concurrencia pública e nocturnas. Condicións de seguridade que creo que non se diron, porque algunhas das que se exixen, os que podemos comprobalo, nas vimos. Por lo tanto, miralo e te dou en conta tamén para outras contratacións. Vale. Outro tema que xa saiu antes, pero como non podíamos participar, esperamos agora. É certo que outro día non podíamos vir á comisión, eu dixenche que o luns non podía estar. Silvia, que era a persoa que iba a vir, por problemas de tipo sanitario, tampouco puido asistir. É certo que tampouco avisamos, porque a cousa foi sobrevida. Pero, bueno, preocúpanos un pouco ali unha situación que, como ti te referías antes, falabas da nave do polvo, que, polo visto, xa non vai a ser de polvo. É dicir, que ali vai haber un área recreativa e tal, pero xa non se lle vai chamar nave do polvo, ou si, non sabemos. A nosa pregunta sería si ali, nesa nave, recientemente amañada, pero sin rematar aínda, vai a seguir podéndose localizar a empresa que presta habitualmente o servicio de polvo e que hasta onde nos chegamos, cando menos, non ten ningún tipo de queixa entre os usuarios, máis ben, todo o contrario, porque incluso durante a execución da obra tuvo que trasladarse para fora e poñer un toldo e aínda así tiña bastante xente. A pregunta é esa, se lle vai a respetar a súa situación ou se ali xa non vai haber nada máis. Ese é un dos temas que hai que tratar, por iso o motivo da comisión para tratar e falar sobre isto, e por iso vos comentaba antes, de que, aceptaremos calquer tipo de suxerencia. A proposta do Concello deste grupo de goberno, en principio, é que non, que o polvo non se sirva dentro das novas instalacións. Por que? Porque poden facelo como están a facer agora, nunha instalación aparte, igual que se fai na feira do 1 e do 15 aquí, que colocan o seu posto e tal. Entón, nesa ubicación, pero non dentro das novas instalacións, por motivos de limpeza, de salubridade e higiénicos, basicamente, para evitar tamén o deterioro do local. Non quita que a xente que queira comer o pulpo ali dentro, pois que o solicite ou que poida ir a comerlo ali dentro, pero non, a intención deste grupo de goberno non é, dende logo, sacar unha concesión para que poida esta empresa ou outra, en este caso, porque, repito, non ten ningún tipo de contrato, ni ningún tipo de concesión, poida vir a vender o pulpo ali dentro das instalacións de propiedade municipal. En calquer caso, repito, iso é un borrador de ordenanza, é unha das cousas que hai que tratar, pero en principio a intención deste grupo de goberno é de que non se sirva o pulpo ou de que non se dé a concesión para a utilización dese espacio para a venda de pulpo, sin renunciar a que se poida establecer igualmente un posto de pulpo como se está a facer, como se dende fai anos e como está a facer este agora de maneira, en vez de dentro, pois ali fora coa súa propia carpa, igual que fan os que poñen aquí no pueblo, no centro, digo. Bueno, nos, primeiro, a situación provisional de agora foi fácil de prestar porque estábamos no verán. Ti acabas de decir, a climatoloxía foi tal que hasta medrou moito a erva, non? Bueno, a climatoloxía tamén permitía prestar ese servicio ali con un toldo como o que había, non? Motivos de salubridade e tal que comentas, ese servizo levase prestando aí desde fai moitos anos. Incluso na nave que había antes de axeitar ningunha das dúas que se amañaron agora, non? Levase prestando moitos anos. Nos entendemos que ten unha aceptación social e que non deu nunca ningún problema. As instalacións ocupas o día 1 e o día 15. Pola mañá e pola tarde queda limpo. Queda recollido, é máis. Con toda a seguridade, millor incluso que algúns dos usuarios que podemos ir por ali os deixábamos a veces tamén. Non hai ningún tipo de problema. En calquera caso, nos o que si vos pediríamos é que esa afirmación que acabas de decir agora, que non ten ningún tipo de concesión, nin ten nada, pois a revisarades e houbera algún tipo de informe que nos lo dixera. Porque hasta onde nos chegamos pode ter, se non concesión, algún dereito adquirido. Porque leva anos pagando a súa concesión, non só a súa, sino a do outro posto de traballo, perdón, a do outro posto de pulpo, eran 2 postos os que había ali,
e actualmente están sendo abonados pola mesma empresa, non? Estáis pagando. Pagou o último, pagouno tamén en decembro do ano pasado, decembro de 2017. Non sei se iso lle dará dereitos ou non llos dá. En calquera caso, nós o que sí queremos é que antes de dar máis pasos e tomar decisións que poidan ter algunha repercusión, esteñan avaladas por algún tipo de informe, que tampouco debe de ser moi complexo. Bueno, pois contestando un pouco a túa pregunta, pero antepoñendo que isto é un tema que falaremos polo miúdo en comisión e veremos si finalmente se decide unha cousa ou outra, decirche que por parte dos técnicos, a menos que o técnico se equivocara, que penso que non, a concesión non está en vigor, está prescrita e, polo tanto, non ten ningún tipo de dereito a indemnización, ni ningún tipo de dereito adquirido por parte do titular, digamos, dese servizo. De feito, se lle comunicou que tiña que abandonar as instalacións para poder executar as obras, pero era xa abandonar as instalacións e se lle facilitou que puidera montar fora porque, como tú moi ben dís, bueno, é un tema que ten unha demanda social importante e consideramos que debe seguir prestándose ese servicio de pulpo o día 1 e o día 15 de cada mes. Pero, repito, independientemente das condicións climatolóxicas, que, como moi ben sabes, aquí tamén poñen verán e inverno, dá igual que chova, que faga sol, veñen co seu toldo, coas súas mesas, coas súas sillas e cos seus bancos e se colocan e sirven o pulpo e a xente toma o pulpo aí en esa carpa, que é o que está a facer agora a persoa que antes o facía dentro do local. Entonces, nos o planteamento agora desas instalacións pois vai en outro sentido. Esas instalacións agora pois van con estéticamente e as comodidades que vai ofrecer toda a zona, bueno, pois fai que sexa un espacio no que, bueno, para utilizar así para comer o pulpo o día 1 e o 15 sí, pero non para explotar, digamos, a través dunha concesión ese espacio, un pulpeiro ou unha pulpeira certos días á semana. Outra cousa é o uso que lle poidan dar, que este aberto ao uso de todos os veciños, pero sinceramente non o vemos como un local donde poidan ir un pulpeiro ou unha pulpeira a cocer o pulpo e a vender o pulpo ali, non? Pero queremos que ese servicio siga existindo, que ademais en aquel entorno, porque é un entorno que a xente pois lle gusta a zona da Fraga para ir a comer o pulpo e, polo tanto, permitir que siga a instalarse en aquela zona, pero cos seus medios, é dicir, coa súa infraestructura. Falaremos polo miúdo máis bueno, en calquera caso, xa decimos, se podedes conseguir ese informe que dis que vos diron de forma verbal, pois que o poñan, que revisen tamén non só a concesión, se está caducada ou non, sino os dereitos que poida ter polo abono que fai ano tras ano dese posto, aínda que pudera ter caducada a concesión. Abonos que hasta onde nos chegamos nunca se lle reintegraron. É dicir, porque se está nunha concesión que non lle corresponde, que está prescrita, e abona, o normal é que o Concello lle diga, non, mira, este pago non corresponde, e yo devolva. Hasta onde nos chegamos, eso non se fixo. E non vayamos a caer no detalle de que aqueles que teñen a concesión ou que poden ter algún dereito, lle poñemos algún tipo de problema ou queremos cambiar a súa posición e todas as outras situacións que hai, sin contratos, sin concesións e tal, pois as deixemos pasar, non? Non vamos a mencionalas porque nos decretos que dades conta aparecen moitas desas, moitas servicios municipais sin contrato e concesións que non hai tal concesión e están funcionando desde fai tempo, non?
Home, Sí, pero este cando é un menos- caso concreto. Vale, Kiko, sí, pero cando non menos- mezclemos churras con merinas, non No, empecemos. como non é mezclar No, churras con non merinas? mezclemos churras con merinas. Estamos a falar dun tema concreto, dunha situación moi concreta e dunha concesión moi concreta, que é o pulpo. Si debemos ou non incluílo dentro das novas instalacións que se acaban de reparar. Non me mezcles nada máis. No, Falamos desto e o tratamos e vemos. Eu vou a pedir ese informe por escrito. Repito, teño informe por parte dos técnicos de que é unha concesión prescrita sin ningún tipo de indemnización nin ningún tipo de dereito adquirido por parte do que era o titular desa concesión. Pero como tú fuche quen a fixache, tú mellor que a min sabrás... Bueno, non sei. Bueno, Non, pois estás entonces, equivocada. pois entonces corrijo, se non foi así. Quero dicir, é da vosa época de goberno a Anterior, concesión xa. ou xa era anterior. Anterior, xa. Ben, pois entonces, como descoñezo todo, pedirei ese informe por escrito, pero repito, o informe previo que teño por parte dos técnicos é que non hai ningún tipo de dereito adquirido. En calquer caso, como isto é só unha proposta tamén, nos entendemos que non é agora necesario que vaya esa concesión ali, e que habería que sacala a concesión en calquer caso, pois, bueno, pero sí tamén entendemos que é unha necesidade e que é bon que continúe prestándose ese servicio de venta de pulpo ali, pero como fai o outro posto de pulpo, coa súa infraestructura, non dentro dese local, pero quero separar porque son cousas distintas. E como non hai nada cerrado, sino que é unha proposta que, repito, falaremos e veremos, pois, se che parece, tomo nota, vou a pedir ese informe e vamos vendo as cuestións e o falamos en comisión informativa e vemos, ademais, todas as aportacións que queirades facer para este asunto. Nos o único que tratábamos de decir é iso, que non vai a ser que teñamos unha concesión correcta, vale? Actuemos sobre dela e, sin embargo, sobre aquelas que sabemos que non están correctas, que non hai concesións ou que non hai contratos, pois as pasemos por enriba. Non? Iso que estamos dicindo. Atendamos ao que teñamos que atender. Non? Neses decretos aparecen tamén situacións pois, un pouco chamantes, non? Chamativas. Por exemplo, servicio de realización de campaña de marketing digital para o fomento do turismo. Creo que é unha proposta de Monse, da área de Monse, vamos, non? E que o interventor en comisión de servicios que está, pois fai un informe, aquí sí que podemos ler, recorda Toni que temos outros decretos onde non estaban os informes, aquí podémoslo ler, os outros non, que tamén eran desfavorables, pero aquí casi nos está dicindo que hai outras dúas empresas que están facendo o mesmo traballo e que tamén se les vai a... É dicir, 3 empresas facendo o mesmo tipo de traballo. Non sei se o podes aclarar. Sí, podo aclaralo, pero non teño aquí agora os informes, entón non podo ir punto por punto. Esa é unha interpretación do interventor en aquel momento que quedou perfectamente explicado, aportei documentación para explicar que estaba en un erro e que non teñe nada que ver, porque claro, unha cousa é o nombre que teña a campaña marketing digital e marketing digital pode ser calquer cousa. Quedou perfectamente explicado que eran cousas totalmente distintas ás que se estaban a facer por cada unha das empresas que non tiñan nada que ver entre cada unha delas. Non, se queres douche o informe posterior porque non o teño aquí. O contrato de Loga, o contrato de Olivo e este último contrato non teñen nada que ver, son Non distintos teñen os nada tres. que ver uns cos outros, non teñen para nada o mismo, bueno, non teñen nada que ver uns con outros, non son para nada a mesma cousa como pretendía entender o interventor en funcións. Moi ben. Mira, Ana, me parece que levaste a parte os cursos de formación, non? Hai outro informe tamén aquí nese sentido, dicindo que está desfraccionando contratos. Non sei se ti tes algún argumentario para elo. Sí, concretamente no curso de manexo de carretilla elevadora, o informe que fai o interventor en comisión de servicios ven a dicir eso, que está desfraccionando e que, bueno, ven por parte dunha axuda que teríades aí e que non se pode facer desta maneira, non? E máis, di que serían nulos de pleno dereito. Eu non sei. Che vou dicir a verdad, sabes que esta semana pasada non estiven e descoñezo ese informe, pero bueno, o revisarei... Por favor, mira dos cursos de formación logo. Más que nada empecé o martes, entonces, cando teña máis información... Bueno, pois ben vida, entonces, Ana. Outra cuestión tamén. Preguntamos no pleno anterior pola situación
do contrato dunha persoa que se dedicaba, bueno, hoxe non está no pleno, pero que viña habitualmente aos plenos e facía notas de prensa ou, bueno, algo facía por aí, non? Monse dixeches que era unha persoa que tiña un contrato, preguntámosche se era un contrato desa persoa, un contrato laboral ou era unha prestación de servicio, dixeches que non tiñas claro, que ibas a mirar e tal. Bueno, nós xa temos algo claro, porque nos informes, o sea, nos decretos que dades conta hoxe aquí no pleno, que xa dichedes conta, aparecen dúas facturas de unha persoa por casi 2.000 euros cada unha e pon relativa a organización, seguimento, documentación, coordinación e análisis de fontes de información municipal en este caso no mes de maio. Son mensuais. Non sei se ese é o tipo de contrato. Sí. Ese era o que te referías e efectivamente é unha persoa contratada para facer todo eso que acabas de comentar e sobre todo recopilar información sobre todo o que se fai en todos os departamentos do Concello. Vale. Esa persoa é quen fai tamén a información para a web, para radio, televisión e para todo eso, ou siguen sendo os medios locais que na organizan? Siguen sendo en algúns casos os medios locais e en outras cosas pois esa persoa depende do que sexa e depende de se é unha nota de prensa ou non é unha nota de prensa, se é para a radio ou a televisión ou se é para externa, depende, organízanse entre eles e cada un fai unha serie de labores. Co Facebook do alcalde non ten nada que ver, non? Non, me temo que non. O Facebook do alcalde escribe. Me temo que sí. Vale, bien. Mira, Ana, volvo, non sei se, ainda que estuveche de vacacións. Mira, factura que aparece agora aquí, tamén un decreto do 16 de agosto, do tema da pista de xeo. Punto a parte hobbies debe de ser factura relativa a entradas pista de xeo, 22.000 euros. Esa é a forma de pago que hai da pista de xeo ou a pista de xeo paga se a maiores estas entradas? A pista de xeo, bueno, unha empresa privada que solicita o CHAM, paga a electricidade, paga a tasa correspondiente e desde o Concello o que se fixo estes 2 anos pasados foi mercar as entradas que se repartían despois a todos os nenos e nenas nos colexios. Si é certo que, bueno, mantiven unha reunión co interventor por eso, xa o mes pasado, porque para o ano que ven se vai a contratar. Exacto, sí. Vale. Entonces, bueno, será un sistema distinto, pero o sistema que houve estes 2 anos foi ese. Nos, o único que fixemos desde o Concello foi mercar as entradas para... Vale. Creo que de Toni, área económica do Concello debe ser a túa, non? Unha contratación tamén que hai por aí, é que os decretos que, claro, vimos de cada 2 meses e tal, miralos leva tempo, non? Pero despois a verdade é que os hai chamativos, non? Por exemplo, aquí é unha asistencia técnica para a área económica, non? Unha asistencia técnica que di que vai a costarnos IBE incluído 1.573 euros. Bueno, tampouco teño moi claro que asistencia técnica se necesita na área económica. Entón, se o podes comentar, ben. Pero despois chámanos moito a atención ese precio, 1.573 euros. Teño que mirar porque non nin puñetera idea. Pero miro e vos contesto sin ningún problema. No, porque, a ver, decimos... No, pero pode ser, mira, pode ser, non sei, pero mira, que asistencia técnica podemos necesitar? Pois mira, por exemplo, necesitamos, pero moitas asistencias técnicas, por exemplo, para facer os estudios económicos dos contratos. Iso é algo que casi para cada contrato, para cada contrato temos que facer e non dispoñemos de personal para facer eso. Entonces, non digo que vai a ser eso, pero pode ser poñéndoche como exemplo a túa interrogante de que asistencia técnica podemos necesitar. Pois mira, para eso, por exemplo, pero en calquera caso mirarei porque ahora mismo... É que, fíxate ben, que llevades a pagar importe total, IBE incluído, 1.573 euros. E di que o plazo de execución 10 meses. E que lle toca 157 euros cada mes. No, pero a ver, a hora de redactar o contrato menor hai uns modelos, entón a execución do contrato normalmente o funcionario que o fai pois pon un ano por defecto ou 10 meses por defecto, aínda que seña un estudio económico que vai levar 2 semanas facelo. Vale. Quero dicir, é só puntual, non é que cada mes veña a estar aquí e lle paguedes... Pero bueno, en calquera caso, como non
estamos especulando, pero sí é necesario que por las circunstancias temos que contratar externamente cantidad de cousas, e máis que contrataríamos se puidéramos, sobre todo para agilizar este tipo de procesos, e sobre todo na contratación. Xa te digo, para estudios dos contratos estamos prácticamente externalizando todos, porque non hai personal que o poida facer. Non, xa vexo. Por certo, falando desa externalización, bueno, que facedes, é evidente que non hai opción, contratades tamén os programas de atención educativa, non? Programas de atención educativa que, bueno, ahora salen a contratación, antes iban a dedo directamente, non? E contratades para a infancia, que gastades 17.340 euros, e para a adolescencia, que gastades casi 30.000 euros, non? Non sei se che sonan, son estes programas, deben de ser de reforzo e tal, e estas cousas, non? Bueno, están dadas por empresas de fora, nos dos casos, si é certo que houve proceso de contratación, pero a nós chámanos un pouco a atención que poñedes que os locais son locais do Concello, onde se teñen que impartir, non? Co cal, pois choca un pouco con esa deficiencia que temos de concellos, ou sea, de locais, non é só de algunha asociación que o leva pedindo, senón os propios grupos municipais que levamos tempo pedindo, non? Pero choca que lle pidades a unha empresa que veña a dar aquí esas clases de apoio que lle ofertedes os locais do propio Concello, cando, home, o máis normal sería que puxeran eles os propios locais. Estaríamos reactivando a economía local, estaríamos incluso, bueno, e non quero dicilo así, pero as empresas que prestan este servicio nas Pontes todos teñen local, tamén, non? Entonces, bueno, habría que verlo. Entón, eu pediríamos que, cando menos, reconsiderarades esa opción que, baixo o noso punto de vista, é perxudicial en todos os sentidos. En todos os sentidos. E, por certo, cando vaiades a facer a contratación de profesorado, home, trasladade ao Consello Escolar Municipal, porque seguro que ali algunha aportación da mellora dos pregos vais vos a dar. Sobre todo na titulación que deben de ter os profesores ou profesoras que vayan a impartir aí. Porque, claro, contratar unha persoa para impartir distintas materias, pois igual é mellor unha titulación que outra. E creo que está equivocado o que facedes. Escolledes unha titulación que non é axeitada para impartir todas as materias. Igual era mellor outra, non? E iso, bueno, nós podemos aportar, pero o Consello Escolar Municipal tamén. Ou, en todo caso, é un robo para que revisedes esa situación. E queríamos preguntar tamén por outro que aparece nos decretos, que se contratou por lotes, que aparecía no programa das festas, que se contratou a imprenta, contratouse foto, contratouse organización, que se iba a realizar, bueno, o proceso de contratación foi en maio-xuño, e que era un acto que se iba a desenvolver durante as festas, que eran as nosas mulleres. E nas festas non. No, se tuvose que aplazar precisamente porque polo novo sistema de contratación, pola nova lei, e os plazos que se nos marcan, non se chegaba a tempo para a data que se había marcado nas festas. Foi un dos primeiros eventos que se fixo a través deste novo sistema, e bueno, o soubemos a semana anterior, uns días antes, que non íbamos a chegar para esa data. Entonces, o que se fixo foi trasladalo para o Nadal. O publicitaremos en todo caso, se avisou a todas as familias e, por suposto, as nomeadas, porque, bueno, entendimos que pola situación familiar de moitas delas, pois que prefieren, lóxicamente, que esteña aquí familia que só estaba nas festas ou durante o Nadal, o vamos a mover ao Nadal. Mira, non está o concelleiro de servicios, igual era que el nos tiña que contestar, pero igual o sabedes vos, igual temos sorte. Estades traballando en algún suministro de auga para Sangoñedo?
Sí, sei que están mirando a posibilidade, non sei en que estado está agora mesmo, sei que Antón se reuniu con veciños da zona e para ver a posibilidade de facer ese suministro ali en Sangoñedo. Non che podo Non tes máis moito datos, non sabes a cantos veciños ni nada. Agora mesmo non, sí que sei que hai como 2 ou 3 zonas que queren que si se fai, pois lóxicamente que se lles achegue tamén a eles, pero non che podo dar máis datos porque agora mesmo non os teño. Bueno, pois chamaremos ou falaremos con Antón cando se incorpore algo. Pero sí que se está mirando, Bueno, pois entonces nos faríamos o rogo de que se suministre a todos os veciños. Vale? Que igual xa estades contemplando. Sí, eu sei que, ademais, sí que se falou cos veciños, algún deles que estaba máis alonxado da zona esa que tamén falou Antón con el para ver todas as posibilidades e poder dar suministro a todos, pero non podo, repito, non sei exactamente o estado no que está agora, que sei que están mantendo xuntanzas. Pedir tamén que, en todo caso, o criterio ese de xente que resida ali e non xente que esteña empadroada ou xente que use as vivendas, non necesariamente que viva ali, non? Porque hai xente, que pode ter ali a finca e que a vai a cuidar, que ten o gado, que o vai a cuidar, e non vive ali, vive aquí nas Pontes. Pero esa casa está habitada, non? A tempo parcial, pero está habitada e está usada. Logo, pedir que a todas as casas chegue a auga, non? Falaremos con Antón tamén, por se acaso, tiñamos... Eu creo que a intención, lóxicamente, é sempre dar servicio a todo o mundo, vale. pero a veces sabes que mellor camín que o mellor poden surxir dificultades que non fan viable esa posibilidade, pero en calquer caso, lóxicamente aquí, cando se toma a decisión de facer un suministro que vemos que é necesario facer e tal, pois, lóxicamente, si se pode dar suministro a todos, non vai a quedar, si surgen dificultades, pois habrá que tratar de arranxalas, as que sean viables, e senón, pois, buscar outras solucións. Vale, en principio valenos esa resposta. Mirade, non está Antón, claro, e nos temos, pois parece ser que un compromiso de Antón para amañar esta vía que hai aquí, que é unha vía que queda, pois, en casco urbano. Son 200, 300 metros, é dicir, por fases, como decía antes Raimundo, cumple a condición, é unha vía que aparece tamén nas normas, que máis adiante está aglomerada, pero, sin embargo, este cacho non está. Queda na rúa Meidelo, na intersección, paralela casi ao que sería a rúa que vai a Pontoibo. Non sei se conocedes esa parte de aí, non? Aí hai unha rúa, xa digo, que aparece nas normas, que actualmente, como vedes, ten zaorra, que o rebaixe da beirarrúa está feito, que máis adiante está aglomerada e que este cacho está sin tocarlle, non se lle fixo absolutamente nada. E hasta onde eu chego, pois hai veciños que din que hai un compromiso por parte de Antón de executar algo aí. Pois pedir que se apure con ese compromiso, porque isto non está feito e, o tempo que queda é o que queda tamén, que se cumpla. Nos entendemos que se debe de facer. Esta rúa, xa digo, isto está nas normas, está establecida nas normas, como rúa. Había outras, xa sabemos, que non estaban nas normas, inventamos que era un camiño público, non tiña saída, aglomerámolo, estaba erva, aglomerámolo, puxemos unha señal ali, hasta lle dimos nome e todo, non? Pois esta está nas normas. Si a outra tiña dereito, esta ten bastante máis. Entonces, tomade nota. Antón dixo que se iba a arranxar e ten ese compromiso, créeme que se vai a arranxar. Mira, falaches antes tamén do tema do río, na zona bella e demais. Nos fai ano e pico, fixemos un rogo que era o tema da valla de madeira do Paseo do Encoro. Vimos a noticia non sei se no Facebook ou na web, xa non sei onde foi, do alcalde, dicindo que se iba a poñer un pavimento antideslizante. Dixemos, pois mirarán para o lado e cambiarán tamén a madeira, non? Pero non, vimos que o pavimento antideslizante só é no Encoro, na parte máis pendente, e a valla aquela, pois a verdade é que cada día que pasa está peor. Entón, desde o BNG pedirvos que ou ben o amañedes xa
xa, estades amañando algo parecido no rego do campo, logo empresas dedicado a eso as hai, vale? Ou se non amañades, pechedes o paseo. Porque está nunha situación de inseguridade, aí sí que o digo abertamente, inseguridade. Hai máis tramos sin valla que con valla. Entonces, bueno, ano e pico, despois, volvemos a insistir, se somos capaces, pois benvido sexa. Non sei se... Se vai a facer, de feito, se estaba agora, cando se acometeu este arranxo, xa para arreglar toda a zona de valla, antes de que chegue o inverno, a ver se podemos acometelo canto antes. Bueno, trasladar aquí un agradecemento público tamén aos veciños da Pardo Bazán, que fixeron o seu acceso de formigón aos garaxes e aproveitaron para amañar a acera do Concello. E botaronlle tamén formigón á acera do Concello. Pois, bueno, facerlle o agradecemento. Entendemos que tal e como acabamos de escribir, é dicir, os veciños poñen formigón no seu terreo e a maiores amañan a beira-rúa. Non creo que fose o formigón de beira-rúa que se esvareou para ali, non? Pero, bueno, agradecerlo públicamente tamén por ese amaño, non? E falando de formigón, recordades que preguntamos no último pleno tamén por onde iba o formigón da Avenida de Vilalba, que facturáchedes ou facturáronvos, pagáchedes, pero que non vimos por ningún lado, sobre todo os que vimos ali na Avenida de Vilalba. Quedaches un pouco sorprendidos, non sabíais onde estaba, pero ibades facer labor de investigación. Non sei se deu os seus frutos ou todavía non hai formigón na Avenida de Vilalba. Non, sei que Toñito vai a mirar no Departamento de Obras dos Albaranes, porque o mellor pon obra a Avenida de Villalba, pero é outro ramal. En calquera caso, mirámolo, vos comentamos. Seguro o hormigón en algún lado está. Vale. Ben. Outro dato que vos damos, non sei, ou preguntamos, se sabedes de cal é a situación do Grupo Soil, que forma parte da UTE que leva o tema do lixo. Eu, contestar eu polo que vin na prensa, pero non mantivemos ningunha conversa, se é o que te refires. Si, coñezo, pero repito, pola prensa, o momento no que está pasando, pero non teño un coñecemento máis exacto. Si que a intención é, lóxicamente, coñecer máis de preto cal é a situación real, porque sei que, según decía, repito, a prensa, pois están renunciando incluso a algúns contratos en algúns concellos e tal, e non queremos, lóxicamente, encontrarnos nunha situación desagradable aquí, non? Entón, manter unha xuntanza con eles, isto é unha noticia que saiu agora no mes de agosto, e, bueno, tampouco, aquí é unha UTE, e non sabemos tampouco as repercusións que vai a ter, e desde logo non temos ningunha comunicación por parte da UTE, nin por parte de ningunha das dúas empresas que a conforman. Bueno, pois que sepades que o Grupo Soil si se está dirixindo aos concellos para indicar cal é a situación, e concretamente o que di aquí, procedido á comunicación aos distintos concellos desta situación para que nos indiquen a forma de proceder que estimen máis oportuna, xa sexa ben asumindo os mesmos concellos a xestión dos servicios ou mediante a cesión a outras empresas. Repito, aquí eu non recibí ningunha comunicación, non sei se esa ou se a recibiremos. No, esta está en Madrid. No, pero digo que non sei se a recibiremos ou non, pero desde logo non temos recibido nada. No, e me imagino que estarán mandando os concellos onde prestan directamente o servicio, porque aquí, ainda que o Grupo Soil este detrás, sabedes que nos presta o servicio unha UTE, e entonces, en principio, a nosotros o que nos traslada por parte da UTE é que están amañando as cuestións entre eles e que en principio non debe afectar ao servicio. Entón, entendo que esa comunicación le enviará a aqueles concellos a quen o Grupo Soil presta servicios directamente, cosa que non é o caso do noso concello. Aquí non é igual, non é... Bueno, porque tedes analizada a situación, no caso de que isto sexa así, tedes analizada a situación, as vías posibles de saída, quero dicir, se queda a outra empresa con todo o contrato, se hai unha cesión por parte desta, se hai que volver a sacar a contratación... Si ves o prego e a sucesión, hai unha cláusula de sucesión contractual, ven todo perfectamente explicado. Entonces, bueno, ao final, nosotros non vamos ter que ceñir, nosotros e eles, ao contrato, salvo que acordemos outra cousa, se nos interesa. Que iso tamén pode ser a cuestión de velo, se ao final se dá esa situación. Vale.
Moi ben. Mirade, tema de limpeza, o compañeiro Rai falaba de como estaba do rural, non hai que ir ao rural tampouco. Isto é a zona do casco urbano, e o que se ve aquí en pequeniño, que aquí xa se ve mellor, é un corzo. Sí, sí. Está preto de onde vides de Amañar a plaza de Carmarte, donde se fixo a homenaxe a Antón Ferreiro, non? Bueno, pois esa é a situación. Logo, esta, detrás do centro de día, que hai unha propiedade municipal, tamén está nunha situación, non sei se hai corzos ou que hai ali, pero tamén está nunha situación complexa, vale? Logo, está moi ben o tema da xestión de biomasa, pero deberíamos de empezar dando exemplo como concello, entón preocuparnos da nosa parte, vale? En relación ao tema do lixo, comentarvos tamén que analicedes, porque non sei se tedes algunha queixa sobre os novos contenedores, en canto ao sistema de apertura e tal, sobre todo pensando en persoas maiores. Decímolo porque nos presenciamos xa en 2 ocasións como persoas maiores con mobilidade reducida ou dificultada, pois a hora de querer abrir o contenedor, pisar o pedal, caen, perden o equilibrio e caen, non? É unha situación complicada. Situación similar, entendemos, aínda que na comprobamos, a que pode tamén ter xente con mobilidade reducida de por sí, sin necesidade de ser maiores, non? O que nos comentaba esta xente que cae, no propio momento, decíanos que, claro, o de pisar o pedal para eles é complicado, caen. E a apertura da porta non ten nada que a poida suxetar e abrila manualmente, sin necesidade do pedal, non? Entonces, bueno, que miredes se hai algunha posibilidade técnica de mellorar esa situación e evitar que nos vaya caendo a xente maior cando vai a botar o lixo. Hasta agora nos presenciamos 2 caídas, non foron, bueno, con resultados graves ni moito menos, non? Pero, se se poden evitar, entendemos que se deberían de evitar. Bueno, pois outra cousa sería, vai empezar o curso, hoxe empezou en Educación Infantil e Primaria, o luns que ven empeza no resto de centros. Aquí falamos de un paseo peonil na zona de Celso Emilio Ferreiro, que se modificou o seu sitio. Aquí díxosenos que se iba a poñer outra vez no seu sitio, a día de hoxe non está, xa digo, facilitaba a parada do bus e todo demais, non está cambiado. Pedimos tamén que se puxera outro na Avenida de Ortigueira, no cruce ca Rúa Ourense e demais, que ali, bueno, falouse de que había demasiados, pero que sí, que non había ningún problema, que tamén se iba a poñer, a día de hoxe non está. E, por último, tamén falamos da rotonda no cruce do Cementerio das Campeiras, cara ao que sería Montecaxado e demais, que tampouco está. O curso vai empezar, xa está empezado. Entonces, bueno, non puido ser para inicio de curso, cando venos, pois, pedirvos que o axilicedes o máximo posible. Vale. Outro tema, xa repetido, decretos de indemnizacións por razón de servicio, cando afecta a concelleiros ou concelleiras, por favor, se podedes poñer o motivo. Vale, o que poñedes é vamos a Compostela, vamos a Coruña, tal, pero non poñedes a que. Pois claro, nos poderíamos pedir despois ver pois a xustificación de eso e tal, pero xa sabemos o tempo que pasa, non? Entonces, é moito máis doado, sino o propio decreto de indemnizacións, cando poñedes viaxe a Coruña, Deputación. Non fai falta nin poñer o motivo, pero cando menos saber a que organismo vades, non? Ou a que empresa vades ou que seña. Se o poderais poñer, pois sería de... Pero, non sei se xa falamos xa, pero que, polo menos, os concelleiros, cando entregamos a documentación de intervención, poñemos a onde vamos. Correcto. Pon, pois, tal día, tal hora, Diputación, o tal día, tal hora, tal consellería, o tal día, tal hora, vale, bueno, vai as horas, vai o destino, moitas veces pon hasta con quen te reúnes. Nos decretos, no decreto, vale. Que nos vemos, que temos acceso a él, non aparece, só aparece... E que temos a obligación de poñelo, claro, por tanto, o poñemos. Bueno, por eso digo que non... No decreto non, na documentación que entregamos. Vale, a ver, aclaremos.
miramos entonces de poñelo que conste tamén no decreto. Claro, claro, é o que estamos dicindo. Vale, pois xa Sí, está, sí. pero aclarado que sí que se pon, porque de feito temos obligación Non dubido, en ningún momento estamos dicindo que non sexa certo. Solo estamos pedindo máis información aí. Que temos outra forma de acceder a ela máis complexa. Sí, que tedes a vosa disposición. Bueno, pues entonces se o poñemos aí, habería menos problemas. Mirade, hubo un informe do interventor en Comisión de Servicios que decía que no tema da productividade se estaba asignando mal, porque se estaba dando productividade tamén a aquelas persoas que ou estaban de vacacións ou estaban de baixa, non? Hasta onde eu chego, ou polo menos é o que aparecía nun decreto, e nunha comisión creo que tamén se comentou eso, corrixeuse, non? Corrixeuse, é dicir, agora quen está de baixa ou está de vacacións non recibe productividade, pero tense pensado mirar cara atrás, ou que se fixo xa se fixo? No, entendemos que o que se fixo feito está. É dicir, nosotros como equipo de goberno, cando chega o novo interventor, nos advirte desa cuestión, dúas. Por un lado, claro, pagar un concepto de productividade que vai ligado a un especial desempeño, un especial a xente que está de vacacións de baixa, pois non parece moi correcto, e ao mesmo tempo tamén nos advirte que os funcionarios interinos non están cobrando, traballando. Entonces, bueno, dentro de que se poden facer as cousas mellor, pois trátase de mellorar, e entonces, pois, por un lado, se corrixe o erro de pagar un concepto que retribúe especial desempeño no traballo, non na casa nin de baixa, porque non pode ser, e ao mesmo tempo xente que non estaba cobrando, pois parece xusto que a cobre. Vale, entonces, o interventor fai esa recomendación e nos parece axeitada e a subimos. Correcto. Vale, non vai haber carácter retroactivo, entonces. Ben. Tema de auga. Home, creo que se corrixeu un pouco, pero durante todo o verán a calidade da auga que se nos suministrou nas casas era potable, evidentemente, se non teríase cortado, pero, bueno, traía bastante turbidez, non? Entonces, nos pedir, si sabedes algo do tema, si houve algún problema na depuradora, que ocorreu durante os meses de verán, e de todas maneiras que se corrixa, non? Nós podemos vos decir que cando se instalou quedou un pequeno defecto, que foi que o aporte do axente que se necesita para a turbidez fase manualmente, e que é posible facelo por vía automática, non? De feito, había un orzamento pedido para acometer esa millora, non? Bueno, pois, si é posible que o corrixades tamén. Non tedes constancia ninguna da situación da auga, non? Durante o verán, non houve problemas. Non, máis alá de casos puntuales por algunha cuestión tamén puntual, de algún averío ou de algunha tal, pero non temos, ou polo menos que entrara por registro non teño constancia. Bueno, e para rematar, falábamos antes na nosa moción do tema do decreto de resolución da sanción ao concelleiro de obras. Ali queda acreditado que executou obras por encima do que teña licencia, algunhas delas legalizables e outras que tuvo que derribar e volver á legalidade, non? A pregunta é se está xa comprobado que executou obra por enriba do que tiña licencia, pois vaiselle a xirar unha nova liquidación da licencia ou non se lle vai a liquidar? Non sei, se ten que xirar, porque, a ver, xa non quixen entrar antes no debate porque, a ver, é un trámite, un tema administrativamente pechado, é dicir, non é, vosotros tedes a vosa opinión, nosotros a nosa, evidentemente, pero nin vos nin nós vamos a decir que o que se fixo se deixou de fazer ali, senón que para eso están os técnicos municipais, neste caso o arquitecto municipal, e o que vale o que diga o arquitecto municipal. E en base ao que dixo o arquitecto municipal, pois adoptaron as decisións, Rebolo corrixeu o erro cometido no seu momento, como se cometían ou como se levan cometido tantos, a diferencia que pasaba agora cando na época que ti eras concelleiro de urbanismo e que daquela, pois, o mellor, porque claro, a raíz de tanto pedir a dimisión de Rebolo, pois hai xente da zona que che ven a contar cousas. Entón se contan que sendo ti concelleiro de urbanismo, pois a mellor se mandaba a policía a casa de determinada xente, ou se abrían expedientes de reposición de legalidade urbanística que non sabemos en que quedaron. Pero algunha xente sí, escollida, ben escollida, e outra non. Entón, bueno,
o que quero que quede claro aquí, que aquí non se fan ese tipo de distincións, non se utiliza, digamos, unha posición de poder ou de xestión política para perseguir a naide, ou unha denuncia, evidentemente, pois o compañeiro reconoceu que cometeu un erro, se fixo un expediente de reposición de legalidade urbanística, igual que se fai con calquera outro veciño, caso de ser necesario. Sempre dixen aquí neste salón de plenos que ese tipo de expedientes se conclúen. No caso de Rebolo, penso que se conclueu con máis celeridade se cabe, precisamente para evitar suspicacias, e a partir de aí fixo o que tiña que facer. Tamén mentabas antes que o tema de que se tiña que pagar 6.000 euros, e logo un informe, é unha proposta que fai a secretaria municipal. A mí nadie me preguntou canto tiña que pagar de multa o compañero Rebolo, e iso quero deixalo claro, sino que Marina colleu a ordenanza e aplicou o que ela entendía, e eu o firmei. Non lle dixen, pois, oi, ten que pagar máis ou menos, igual que tampouco lle dixen ao arquitecto municipal a ver se ten que tirar máis ou menos. Quero dicir, nesas cosas procuro ser absolutamente neutro, e entendo que, polo que me contan, noutras épocas se facía de outra maneira. Entón, agora, non sei se hai que xirarlle outra liquidación da obra, en calquera caso preguntarei, e se ten que ser así, será así como no resto das cousas, pero xa digo, quero que quede perfectamente claro que nin en favor nin en contra houbo intervención política por parte deste concelleiro, ni me consta por parte de ningún outro concelleiro de goberno para presionar nin o arquitecto municipal, nin a secretaria municipal para concluir, para instruir e concluir ese expediente. O único que fixen eu, neste caso, como lles tocou en outro caso, me parece que foi a Monse, foi firmar a proposta do arquitecto e da secretaria. A partir de aí, pois, cada un ten que facer o que ten que facer. Bueno, pois non vamos a reabrir o debate agora a estas alturas, non? Pero facerche oferta, ademais o ofrecimento de boa vontade, de que cando veñan a falar contigo da miña xestión anterior, me chames e podamos ter unha reunión con quen veña a falar contigo e comigo. E entonces eu aclaroche tamén as situacións, vale? Ningún momento houve conducta de tipo arbitraria, ningún momento, vale? Aos expedientes que ti te refires que se abriron expedientes, abríronse cando houve denuncias previas, vale? E esas denuncias dieron lugar á investigación por parte do Concello. E esas denuncias iban encaminhadas a abrir un expediente de reposición da legalidade urbanística hasta que apareceron dúas persoas como testigos de que aquela obra executada era unha obra que estaba executada, según eles, desde o ano catapún. Vale? Non chegou a dar a referencia de onde viñan esas persoas como testigos, porque probablemente estuveran máis próximas a ti que a min. A ti que a min. Logo, se hubo algunha actuación irregular, como ti dis, non foi motivada por quen levaba a xestión, senón por axentes externos. Axentes externos que, xa digo, con toda a probabilidade poderan estar máis cerca de ti. E máis, colle a esas persoas que che veñan a decir e dá unha volta polo poblado das Veigas e vai a ver a súa situación como é hoxe. Por exemplo, ese expediente que ti dis que non se resolveu, que se abrían expedientes e non se resolvían, pois colle e vai a ver como está agora. Vai non a ver como está agora, porque probablemente estea moi cerca dunha obra municipal que está desfacendo e donde sacachedes fotografías para dicir que obra se estaba facendo ali. Pois vai a ver como está agora. Ou vai te dar unha volta e vai por algún dos que te conocen ben a ti e que seguro que falaron contigo tamén, e vai a ver o que teñen feito. Vai a ver o que teñen feito. E despois ves aquí e debatimos todo o que queras debatir, Toni. Non teño ningún problema, Non teño ningún tipo de problema. Ahora, poñer en dúbida a miña actuación dicindo que é peor da que ti estás facendo, non? Mira, como mínimo, igual. Como mínimo, igual. E eu garantízoche que en algún caso, mellor. Pero é unha visión miña, Sí, nada, mira, non mo tomes por donde non é, sabes que non é o meu ánimo, pero si recollo o teu guante. De ir a dar unha volta por ali, sí que me gustaría dala contigo. Dala contigo, pero... Porque seguramente, primeiro, ti seguramente controlas moitísimo máis do poblado das Vigas que eu, pero os veciños seguramente que tanto a ti como a mí nos conocen. Entón, non é máis que ti máis eu damos unha volta por ali e falamos cos veciños, con todos, sin ánimo de nada. E entón eu penso que hai moitas cousas que irían de outra maneira. Pero sí, eso sí me gustaría, e además estaría encantado de ir por ali e falar cos veciños, pero xente que me conoce a min, xente que é familia miña, xente que é familia túa, afiliados dos nosos respectivos partidos, dos nosos respectivos sindicatos,
e ao mellor as cousas se terían feito en moitos casos de outra maneira. Non sei se mellor ou peor, pero de outra maneira. Tampouco quero dicir que nin ti fixeras cousas mellor ou peor, nin que eu os faga mellor que ti, simplemente o mellor as fixemos distintas. Eu tamén é certo que cando me contaron estas cousas, e en algún caso algún papel me trouxeron, non contrastei contigo, porque a verdad é que non sei se igual ou parecido ou diferente, eu procuro perder pouco tempo con estas cousas de atrás ou de pasar contas a alguén ou tal. Eu procuro traballar sempre, ou procuramos neste equipo de goberno, traballar sempre en positivo, mirando para diante e axudando na maneira do posible e tratando de entorpecer o menos posible. Pero sí, de verdade, xo digo con total confianza, si de dar ese paseo, con que me gustaría darlo é contigo, porque ao final vamos por ali, os veciños van salir a porta, van falar con todos e o mellor temos outra visión de outros temas, ou peor, non sei. Pero faigo o ofrecemento eu tamén, por máis sitios, pero a pé. A pé. Home, claro, a pé. A pé, vamos a pé e miramos todo o que teñamos que ver. E se queres levar... No, porque o dron, como ben dixeches, primeiro non pode con nosotros e aparte habría que pedir uns permisos e uns proxectos. Eu falaba da moto. Pero que tal si deixades as citas quedades para esas citas noutro momento? Donde dis que non pasas habitualmente, vale? Ou que cando pasas non che dá tempo de velo. Entón eu digo, che vamos a pé, e máis, leva se queres algún funcionario para que levante acta tamén. No, que non, hombre, que non se non me entendes, eu falo de outras cousas. Eu prefiero entre veciños dar un paseo, falar con outros veciños e o mellor as entre que veciños? No, entre os veciños. Entre que veciños? Entre calquera veciño. Sí. Bueno, eu simplemente aceptaría gustoso ese paseo, se además sin ningún problema. Eso sí, non me fai falta levar ningún funcionario porque non creo que nos teña que levantar acta de nada. Bueno, polo rural tamén, pero co rural vesti tamén así. Eu encantado, non teño ningún problema porque además gustame pasear, que me gusta charlar e conversar con todo o mundo sin ningún problema. Bueno, ao final non me quedou claro se tedes unha cita ou non tedes unha cita, pero bueno, xa o aclararedes. Verdad, efectivamente. Mais preguntas? Non. Temos un... A min quedoume unha pregunta, non sei se poido, é unha pregunta, bueno, varias, pero unha solo. Como queiras. Bueno, veña, faina, acaba, venga. Este fin de semana hai un campeonato de caza, campeonato nacional campeonato de España de caza. No cartel figura o escudo do Concello das Pontes, e queríamos saber en que medida colabora este concello no campeonato. Sí, pois colaboramos, pidieron desde a Federación Galega, da Federación Española, colaboración, como non, pois dixémosle que sí, colaboramos de forma de, facemos un catering de recepción e uns trofeos, donamos uns trofeos. Bueno, pero colaborades máis porque o alcalde aparece no comité de honra do campeonato. Bueno, eu estou onde sei eu. Sí, pero será unha colaboración do alcalde. Pero non deixes, claro. Bueno, solamente apuntar que nos parece extraño porque tedes aprobada, por exemplo, unha moción en contra do uso dos animais nos circos, e agora que colaboredes con campeonato de matar raposos aquí, encima, coa presencia de membro de honor do alcalde. Mira, María, eu de verdad non vou... Mira, é que levamos como 7 horas, 5 horas de pleno, entón non vou entrar en ese debate, pero habería moito que falar, vale? Porque tú estás facendo un xuicio sobre o da caza, debemos estar, non debemos estar, nos non vamos a cazar, eso xa te aseguro, e o alcalde non vai a cazar tampouco, vale? Pero un campeonato organizado de maneira arreglada e tal, o feito de que o Concello das Pontes, a través da Federación, reciba a esa xente ou a esa federación en concreto que vai a desarrollar unha actividade deportiva dentro do ámbito do Concello das Pontes, creo que está fora de calquer tipo de crítica ou de calquer tipo de tal, máis alada que poides facer ti libremente, que xa fixeche. En calquer caso, todo o tema de apoiar ou non apoiar, matar animais, como dices ti, xa sería cuestión de outro debate, porque entonces aí, o mellor xa tiñamos que entrar tamén a propia moción do Xabaril, por exemplo, e do que é ou do que entendemos nos como debe de ser a caza
permitida ou non permitida, en que condicións ou en que non condicións, vale? Pero eso é outro tema. Entonces, bueno, xa está, veña, da igual. Quédanos un punto na orde do día, que non sei se María queres tomar a palabra, dado que o último punto, o octavo punto, é a toma de coñecemento da renuncia ao cargo presentada por Alberto Pellón García, concelleiro do Grupo Político de Xuntos por as Pontes, que presenta un escrito que, se queres, lees tú ou leo eu, porque Pellón hoxe non está no pleno, despois non sei se queres intervir, María, ou tratarse dun compañeiro. Ben, pois Alberto Pellón García, concelleiro do Concello das Pontes de García Rodríguez, Santo alcalde presidente, comparezo e expoño que, por motivos de carácter persoal, véxome obrigado a renunciar ao cargo de concelleiro do Grupo Político Municipal Xuntos por as Pontes, que exerzo dende que tomei posesión na sesión constitutiva da Corporación Municipal celebrado o 13 de xuño de 2015. E solicito que se teña por presentado este escrito, por feitas as manifestacións que contén e previos os trámites que procedan, sexa aceptada e tramitada a miña renuncia ao cargo de concelleiro do Concello das Pontes de García Rodríguez. Entonces, bueno, douche a palabra, despois sí que me gustaría añadir algo. Nada, Alberto, disculpa a súa ausencia, hoxe non puido vir. Simplemente me pedí que vos traslade a todos os membros da corporación o seu agradecemento e a súa admiración por todos e cada un de vos, que vos ten moito aprecio. Tamén a todos os traballadores e traballadoras municipais que lle dedicaron o seu tempo e a súa atención, a súa colaboración en todos os asuntos que lles pideu. Bueno, nada, deixa o cargo por motivos persoais, por incompatibilidades, porque, bueno, é certo que os plenos son cando son, as comisións son cando son, é incompatible con calquera traballo ou con calquera actividade formativa que emprenda a partir de agora. Entón, pois, bueno, son motivos así persoais, pero eso sí, que quere deixar claro que valora moi positivamente o seu paso polo Concello, anima a todo o mundo a participar na vida institucional, porque non ten nada que ver, vista desde fora, con despois a realidade aquí dentro. Tamén agradece a comprensión de todas as compañeras e compañeros de Xuntos por as Pontes, o seu cariño, tamén deixa claro que, bueno, é unha retirada da primeira liña, pero que non é unha retirada da política, ele vai seguir colaborando e participando na medida en que lle sea posible. Bueno, pode parecer un pouco fora do común que en Xuntos por as Pontes, en 3 anos e pico, xa levamos pasado por aquí 3 personas e agora retomará o novo compañeiro Ribeira, supoño que con moita ilusión e moitas ganas, pero, bueno, é a forma que temos nós de entender a política. Entendemos que non é un cargo para toda a vida, senón unha experiencia, unha defensa dunhas ideas, unha defensa dos intereses dos veciños para as que vale calquera persona. Non ten por que ser unha persona que leva aquí 20 anos, pode ser calquera persona, con estudios ou sin eles. Simplemente defender uns ideais e o ben que entendemos nós para todos os veciños e veciñas. Nada máis. Bueno, eu sí que me gustaría trasladar a Pellón o agradecemento tanto personal como de todos os compañeiros do grupo de goberno como dos veciños e veciñas das Pontes en xeral por o traballo que desenvolveu durante o tempo que estes anos que estivo como concelleiro. Ten razón cando di que debería pasar todo o mundo por aquí, porque unha cousa é ver isto desde fora e outra cousa é ver desde dentro e formar parte
de toda esta xestión e de todo este traballo en prol dos veciños e veciñas das Pontes que Pellón fixo moi ben ao largo deste tempo. Así que agradecerlle todo ese traballo, agradecerlle a súa disposición sempre que foi necesario e, sobre todo, desexarlle moitísima sorte en calquera proxecto persoal que emprenda a partir de agora e darlle ese agradecemento e un abrazo cariñoso dende aquí facerlle chegar. Non sei se por parte do BNG... Sí, nos tamén dende o BNG, desde as grazas a Alberto por estes quase 3 anos de colaboración con él, porque, unha persona que se podía traballar e desexarlle mellor na súa nova etapa. Bueno, pois non habendo máis asuntos, damos por rematado o pleno. Moitas gracias.